Ben, bos días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 27 de setembro de 2016 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Sí. Este diputado había planteado no pleno de xullo a colocación física dos distintos grupos, que creo que nos adapta á realidade de a colocación. Repito, o grupo do BNG non é grupo de goberno nestes momentos, eu creo que debe de estar, como dixen naquel momento, a miña dereita, na parte de atrás. Incidir neso, xa sei que o servicio de protocolo probablemente durante o mes de agosto estivera de vacacións e non tuvo tempo a facer esa reubicación, pero eu creo que o lóxico e ocurre en todos os parlamentos, concellos, non sei en que outras entidades públicas se pode facer esta colocación, cada un ten que estar no seu sitio. E aquí, físicamente, o Bloque Nacionalista Galego ten unha sobre-representación física que non lle corresponde. Eu creo que pido que se rectifique esa situación. Nada máis e moitas gracias. Ben, tomamos nota. Primeiro. Aprobación se procede das actas da sesión ordinaria celebrada o 26 de xullo de 2016. Hai unanimidade. Segundo punto. Na parte resolutiva da sesión, Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos e Deporte. Proposta en relación co escrito do Concello de Paradela sobre a adquisición dun vehículo para a recollida do lixo, incluída con cargo ao Plan de Infraestructuras e Equipamentos pertencentes ao resto dos concellos afectados polo canon, anualidades 2009-2010. Non sei se hai debate. Aprobado por unanimidade. Asunto número 3. Proposta en relación co escrito do señor alcalde do Concello de Xermade solicitando a modificación dos títulos das obras números 81 e 83 do Plan de Obras e Servicios de 2016 ao terse detectado un erro nos mesmos. Hai unanimidade. Cuarto punto. Comisión de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas. Proposta de modificación do orzamento da Deputación 2016 vía transferencia de crédito número 24. Non sei se queren debate. Pasamos logo á votación. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 5. Proposta de modificación do orzamento da Deputación de 2016 vía transferencia de crédito número 25. Debate. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a modificación. Asunto número 6. Conta xeral do orzamento da Excelentísima Deputación Provincial da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo correspondente ao ano 2015. Neste caso, hai debate. Hai debate. Entón, pasamos á votación. Votos a favor. Eu simplemente explicar que o meu voto vai ser negativo, obviamente, porque se non podo estar na Comisión de Contas e non podo ter a documentación para estudiar, presentar as miñas alegacións ou considere pertinentes sobre esas contas, non as vou votar en contra. Ou sea, vou nas a votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a súa disposición ao pleno, pero, bueno, entendo tamén o que dice. E pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a conta xeral. Sétimo punto. Proposta do Goberno da Deputación para instar a Xunta de Galicia a desenvolver medidas que contribúan a unha administración local moderna e eficiente ao servizo dos cidadáns. 6 minutos o portavoz do Goberno. Moi bons días a todos. Con esta proposta que formulamos dende o Goberno provincial, o que pretendemos é que se den pasos, que se avance na resolución dos permanentes conflitos competenciais da administración local, que se avance tamén
na mellora dos protocolos de toda esa burocracia que nos afecta a todos como veciños cando hai a interacción de diferentes administracións e que convirte os trámites e os expedientes en asuntos complexos, longos, lentos, enrevesados, os que o cidadán xa non sabe a que porta ten que ir a chamar para pedir un informe ou para pedir outro. Pero tamén que se aborde de unha vez, porque é necesario, a situación da administración local, que é o que significa, que é o que lle compete e que é como se financia nun escenario social, económico, das situacións familiares, das nosas veciñanza, das demandas que como sociedade temos de servizos, de prestacións, de inversións, etc., esa realidade na que moitas veces non se sabe quen é o que debe exercer as competencias, polo tanto, realizar ou desenvolver as actividades e tamén, polo tanto, quen debe dar respostas ás necesidades ou aqueles proxectos que haxa de dinamización e de impulso do noso entorno. De todos é coñecido que a administración local é a máis cercana, a máis preta a todos os cidadáns. É a primeira porta de chamada de calquera veciño cando ten un problema que non sabe con concreción a onde dirixirse para que ello solucionen. E moitas veces atopámonos, coas administracións locais en un marco xurídico bastante insolvente, no que, inda habendo vontade de darlle solución ás súas demandas, non se sabe por onde canalizalas ou se un mesmo ten a capacidade ou a potestade para desenvolvelas como rexedor ou como xestor do público no ámbito local. Pedimos por elo que se inste a Xunta de Galicia a abordar unha nova lei da Administración Local de Galicia que permita dar resposta ás necesidades actuais das entidades locais no ámbito competencial da nosa comunidade autónoma. A ninguén nos é alleo que no ano 2013 houve unha reforma local que de algún xeito desmantelaba completamente o plano competencial ao que estábamos acostumados, e no que moitas entidades locais se deron conta ou se percataron en ese momento de que estaban prestando servicios ou exercendo actividades que en realidade non eran da súa competencia. É verdade que iso xerou un grave problema administrativo e político en todo o territorio e por parte da Xunta de Galicia respóstase a ese panorama de indefinición no que quedaban moitos entes locais con unha contrarreforma que, sin desautorizar daquela outra, viña a decir, o que estaban facendo que o sigan facendo, que siga así a cousa. Pero sigue habendo moitísimas dudas e sigue habendo moitísima tensión dentro dos concellos a hora de poñer en marcha determinadas iniciativas. Eso non é, dende logo, unha solución. E a Xunta de Galicia ten a capacidade legislativa e normativa para facer unha reforma da administración local. Pero non é só o plano competencial, que haberá que estudialo e haberá, da man da FEGAN, da man dos concellos, da man de todos aqueles que representan a administración local, facer un estudio e facer un debate e unha evaluación seria e sosegada sobre cales deben ser as competencias das administracións locais e cales non. Por iso instamos a Xunta de Galicia tamén a elaboración dun libro blanco das competencias no que, en colaboración cos concellos, coas diputacións provinciais e coa FEGAN, se establezan os criterios co gallo de simplificar e resolver os conflitos interadministrativos actuais. Pero tamén, máis alá do ámbito competencial, tamén está o da financiación. Se temos competencias, pero non temos capacidade económica para desenvolvelas e non temos esa capacidade inversora para desenvolver proxectos, aínda tendo a competencia, en moitas ocasións tamén competencias delegadas que non veñen acompañadas do seu financiamento, non seremos eficientes na xestión do público. Por iso se insta tamén a Xunta de Galicia a que, conxuntamente con ese plano competencial, se aborde a clarificación do marco de financiamento das entidades locais para o exercicio das súas competencias.
e tamén a que se impulsen instrumentos e medidas de cooperación e colaboración entre as entidades locais para a mellora da eficiencia na prestación de servicios públicos, sen no menoscabo da autonomía local que sempre defendemos e as singularidades existentes en cada un dos territorios de actuación desas entidades locais. E tamén non só na prestación de servicios, senón a elaboración de protocolos para seguir para a conformación de expedientes no que interveñan diferentes administracións que dinamicen, por un lado, a acción administrativa e, por outro, normalicen os requisitos para os trámites autonómicos e locais. Esa é a nosa filosofía, esa é a nosa pretensión, que se aborde en serio, en un debate, en un traballo serio e sosegado, a situación da administración local en Galicia, coas súas peculiaridades, coas diferencias que todos coñecemos na provincia de Lugo, sin ir máis lonxe, pois de actividades de servicios que prestan uns concellos que outros non, uns entenden que teñen a competencia, outros que non. Cal é o papel das diputacións en medio de todo isto? Cal é o papel da administración local e autonómica no medio de todo isto? A esta proposta do Goberno foi presentada unha emenda de sustitución por parte do Grupo Provincial Popular, na que se insta a Xunta de Galicia a que no prazo máximo de 6 meses, a partir da aprobación do novo modelo de financiamento autonómico e local, se aprobe unha lei de administración local de Galicia, e instar a Xunta de Galicia a continuar coas súas medidas de impulso á cooperación e colaboración entre as entidades locais. Tamén instar a Xunta de Galicia a demandar da Administración estatal unha nova lei de facendas locais e instar a Xunta de Galicia a que, en colaboración coa FEGAN, se sigan elaborando protocolos de simplificación administrativa. Anunciar que, como sustitución non a admitimos, estaríamos dispostos a admitila como engádega, porque en todo caso é complementaria. Eu creo que ambas as dúas propostas perseguen, aunque desde un punto de vista político diferente e de impulso e incluso de cualificación da necesidade, pois bastante distante, o mesmo fin que é que se avance na normalización, na clarificación do plano competencial, financiero e de exercicio de actividades da Administración local. Polo tanto, se o Grupo Provincial Popular está disposto a admitir que se inclúa como engádega, por parte do Goberno estaríamos dispostos a admitila de tal xeito. En caso de que queiran facela como sustitución, non sería admitida esa emenda e debatiríamos en exclusiva sobre o contido da proposta do Goberno. Seis minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para decir que, obviamente, quen non quere que exista unha administración local moderna, eficiente e ao servicio dos cidadáns. E o que voto aquí de menos é algún tipo de proposta e concreción sobre realmente o que queremos nosotros, os propoñentes da moción. No obstante, anuncio o meu voto en contra, o meu voto a favor desta iniciativa. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o portavoz do BNG. Para decir que nós apoiamos o texto inicial da moción tamén. 6 minutos o portavoz do Partido Popular. Gracias, presidente. Eu decir que non entendo a posición do voceiro do Partido Socialista. Eu creo que o Partido Popular foi bastante máis alá do que vostedes van ca súa moción, porque comprometemos unhos plazos. O sea, todo o que piden vostedes, todo, absolutamente todo, está recollido na emenda de sustitución que nos presentamos, pero además vamos alá. Entendemos que, efectivamente, Galicia fixo os deberes a partir da Lei de Bases do ano 85, ca aparición da Lei 27/2013, que modifica parte da Lei de Bases de réxime local. Galicia fai os deberes e é a primeira comunidade que adapta
esa lei á problemática e á situación de Galicia. É dicir, ademais, faino de tal xeito que na propia comunidade andaluza collen íntegramente o texto da lei galega e, mentras aquí se fai un desarrollo parlamentario e se aproba incluso con emendas do Partido Socialista, 7 que foron aceptadas, en Andalucía o fan vía decreto e, ademais, citando que é o texto galego. Eu creo que Galicia fixo os deberes, pero é certo que temos que ir máis alá, é certo que temos que loitar por a autonomía do municipalismo e nós estamos nese sentido. O Partido Popular recolle uns compromisos claros no seu programa electoral en torno a iso e eu que lle pido é que é importante que salga aquí un acordo de todos. É dicir, creo que, insisto, en que todas as peticións que ustedes fan na súa moción se recollen na nosa moción, pero vamos máis alá reclamándolle ao Estado Central que aprobe unha nova lei. Por moito que desarrollemos unha lei autonómica, ustedes instan á Xunta continuamente, se non temos unha lei estatal e nos poder desarrollala, non vamos ter un marco normativo para toda España. Por lo tanto, nós o que pedimos, e vamos máis alá, é que, ademais de instar á Xunta de Galicia para que no prazo máximo de 6 meses, e poñemos unha fecha concreta a partir da aprobación do novo modelo de financiamento autonómico e local, que se aprobe unha lei de administración local de Galicia que permita dar resposta ás necesidades actuais das entidades locais no ámbito competencial da nosa comunidade autónoma. Pero tamén instamos a solicitar do Goberno Central unha nova lei de facendas locais que clarifique e actualice o financiamento local. Eu creo que aí está o tema que ten claro. Desde o Estado Central ten que haber unha lei que nos diga as competencias e que además nos clarifique cal vai ser o financiamento que está unido a cada unha desas transferencias e, por lo tanto, eu creo que deberíamos sacar conxuntamente de aquí un voto favorable a esta proposta que deberíamos facer e que a proposta que facemos nós de sustitución vai a recoller todos os puntos que usted pide, pero vai máis alá. Por tanto, eu que lle pido é que reconsidere a emenda do Partido Popular como emenda de sustitución. 3 minutos o voceiro do Goberno. Gracias, señor presidente. Pois non reconsideramos a postura porque, insisto, eu creo que son perfectamente compatibles e perfectamente implementables a unha na outra. É verdade que vostedes piden unha nova lei de facendas locais, nada incompatible con que se desenvolva dende a Xunta de Galicia unha nova normativa en canto a competencias e en canto a financiación, porque non só a financiación local depende do Estado, haberá que clarificarle, e a Xunta de Galicia ten marxe legislativo suficiente para aclarar determinados aspectos que pode facer. Dime que vostedes concretan plazos, sí, 6 meses desde o que non sabemos cando se vai a aprobar. Non, vostedes din no plazo máximo de 6 meses a partir da aprobación do novo modelo de financiamento autonómico e local, aprobar a nova lei de administración local de Galicia. Pero que día empezan a contar eses 6 meses? Que día se vai a aprobar o novo modelo de financiamento autonómico e local? Eu non coñezo unha data concreta, igual vostedes a coñecen por outros cauces, pero públicamente eu non coñezo unha data concreta. Non creo que eso sexa incompatible coa proposta da nosa moción na que vostedes só teñen en conta tamén a FEGAM e os concellos para o desenvolvemento de protocolos que den maior fluidez administrativa. Nos o que dicimos é que sosegadamente e con seriedade entre todos os partícipes da administración local e tamén aqueles que están por enriba xerárquicamente pois en gobernos autonómicos ou en gobernos centrais, poidamos abordar cal é o mellor escenario e poidamos definir cal é o plano competencial que debemos ter e o plano de financiamento que debemos ter. Xa sabemos que despois tanto a Xunta de Galicia como o Goberno Central poden impoñer un modelo de financiamento, pero nós o que pedimos é que se faga ese libro blanco das competencias e que, tendo en conta os concellos a todos, tendo en conta as diputacións a todas, se faga ese debate, se faga ese estudo, ese traballo serio da man pois daqueles que están facendo o seu traballo e desenvolvendo as súas capacidades de goberno nas diferentes administracións locais. Eso para nada é incompatible, senón que será, en todo caso, un complemento perfecto para que, cando se desarrolle esa normativa, cando se aprobe esa normativa, se así o teñen a ben os gobernos correspondentes, tanto da autonomía como do Estado, teñan en conta pois esas valoracións, esas conclusións a que poida chegar a
xente. Por iso lle digo, como engádega sí, como sustitución non estamos dispostos a admitila porque queremos que se faga ese debate sosegado, tranquilo e serio con todos os interlocutores, con todos os operadores da administración local, que é o que, en referencia ao que decía o deputado non adscrito, de que non se concretan os asuntos porque é unha proposta, unha visión ampla de participación de todos os operadores da tal. Non podemos decir agora mesmo con concreción que é exactamente o que queremos facer, aunque dende o Partido Socialista si teñamos claro determinados pasos que hai que dar, pero o que invitamos é a abrir precisamente o diálogo, a interlocución, a opinión, a participación e o análise serio e riguroso de todos os que participan da administración local. Eu creo, ademais, sinceramente, que fusionando as dúas propostas convírtese nunha proposta que ten máis corpo, non implica para nada reducción de plazos, nin eliminación de plazos que propón o Partido Popular, aunque estén inconcretos, e tampouco lesiona de ninguna maneira a vontade de participación e de opinión de todos os axentes da administración local. 3 minutos o deputado non escrito. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Eu sigo lamentando que o voceiro do Goberno e do Partido Socialista non lera a nosa proposta. Eu creo que é unha proposta ambiciosa, que foi moito máis alá do que vai usted. Eu creo que, efectivamente, o Goberno aprobou unha lei de administración local e Galicia fixo unha lei adaptando a nosa realidade. Volver facer unha lei en Galicia, mentre non se cambie a lei estatal, pois o marco xurídico no que nos podemos mover é moi pequeno. Eu insisto en que creo que plantexamos unha emenda á súa moción onde o que lle pedimos á Xunta de Galicia claramente é un novo sistema de financiamento local, que ademais lle pedimos o que usted pide, que unha nova lei de administración local, pero ademais que o faga tamén o Estado. Que o Estado nos poda dar un marco xurídico tanto de financiamento como unha lei na que movernos competencial. Por tanto, eu lamento que non podamos sacar porque que estamos pedindo o mismo e eu xa lle digo, eu creo que era importante que desta Diputación salira un acordo unánime de todas as forzas, creo que estamos pedindo o mismo, creo que usted se está a enrocar en sacar mi moción adelante sin aceptar unha proposta que cubre todo o que usted pide, pero que é máis ambiciosa, e eu o que lle pido é que no último turno que lle queda que reflexione e que podamos chegar a un punto de encontro. Un minuto, voceiro do Goberno. Non estamos pedindo o mismo. En todo caso, perseguiremos o mismo obxectivo, que é que se aborde de unha vez a modificación e a clarificación do plano competencial e de financiación das entidades locais. Pero confundímonos no corpo, non estamos pedindo o mismo. Vostedes están pedindo que Xunta de Galicia e Estado modifiquen, que en eso coincidimos, e nós estamos pedindo que modifiquen, pero que fagan ese libro blanco no que entre todos, non só os de arriba, senón tamén os de abaixo, se establezcan os criterios co gallo de simplificar e resolver os conflitos interadministrativos actuais, competenciais. O fin é o mismo, modificación de facendas locais, modificación de plano competencial e de financiamento, nos decimos, sí, pero que participen todos os operadores, a FEGAN, os concellos, as deputacións e todo. Pois onde está? Permite que yo lea, estará a Xunta de Galicia que en colaboración coa FEGAN continuar colaborando nos protocolos de colaboración. O sea, o que estamos pedindo mesmo. Non se pode ler con cacho na máis. Elaborando protocolos de simplificación administrativa nos expedientes. Refiren son expedientes. Na modificación da Lei de Facendas Locais non vexo que falan da FEGAN nin dos concellos. O Estado.
Instar a Xunta de Galicia a demandar á Administración estatal unha nova lei de facendas locais, sin participación de nadie. Non pon eso na súa moción. E no punto 2, instar a Xunta de Galicia a continuar coas súas medidas de impulso á cooperación e colaboración entre entidades. Moi ben. E no punto 1, que instan a Xunta de Galicia que no prazo máximo de 6 meses, a partir da aprobación do novo modelo de financiamento autonómico e local, aprobar unha nova lei de Administración local de Galicia, na que en ningún momento din que se teñan en conta as aportacións que se poden facer desde a Administración local. Eso é así. Por eso lle digo, e agora, pois, quizás quede máis claro, que son perfectamente complementarias, se persiguen o mismo. O que pasa é que unha persigue que, dende o Goberno central e desde a Xunta, impoñan o seu criterio, e outra persigue que teñan en conta a opinión, a análise e a expresión da realidade que viven os representantes dos concellos e da FEGAN para abordar esa modificación legislativa. Non é tan complicado, se persiguen o mesmo. Só que unha dá máis campo de participación aos representantes da Administración local, que son as primeiras persoas que sufren esa modificación da Lei de Bases de réxime local, e a outra ou lle la dá ou non lle la dá. Por iso digo que, de verdade, que eu non creo que haxa ningún impedimento en fusionar das dúas en unha. E senón, non vamos a renunciar ao obxectivo que temos de que os representantes e os operadores da Administración local poidan participar no debate, no análise, na avaliación e na proposta das modificacións legislativas necesarias para, ao fin de contas, darlle respostas aos nosos veciños e veciñas ás súas necesidades. Un minuto final, presidente. Ben, eu, en aras a buscar un consenso, eu sigo insistindo de que a lei que aprobou Galicia, a lei 2014, a lei 5 de 2014, saliu co consenso con 22 propostas feitas por municipalismo galego a través da FEGAN e con 7 do Partido Socialista. Por lo tanto, eu sigo nesa línea. Eu sigo dicindo que a nosa proposta é máis ambiciosa. De todas, mire, nós o que estamos por a labor é de loitar por o municipalismo, por loitar por a autonomía. Se ustedes se conforman ca súa moción e aceptando a nosa, como engádega, eu non teño inconveniente ningún en votarlle a favor. Lamento que non vayan máis alá e que non vayan a unha institución, en cuyo caso o Partido Popular preocúpanos e ocúpanos moito o municipalismo, preocúpanos e ocúpanos moito poder falar cunha voz única e, por lo tanto, eu non teño inconveniente en votar a favor, insistindo en que creo que deberían sustituíla porque é máis ambiciosa a proposta do Partido Popular. Moitas gracias. Ben, entendo que acepta a engádega. Pasamos logo á votación. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Octavo punto. En moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a adoptar con carácter urxente medidas para promover a revitalización demográfica da provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. A situación, o comportamento demográfico da provincia de Lugo, eu creo que non nos é alleo a ninguén, nin a ningún político, nin a ningún cidadán. E máis alá da frialdade dos datos, que son absolutamente reveladores, absolutamente auspiciadores de un futuro duro en canto ao demográfico, en canto á ocupación, o aproveitamento, polo tanto, tamén a conservación e o mantemento do medio rural, lévannos a un escenario futuro pois bastante complexo. Este tema empezou a abordarse, empezou a identificarse pois hai un tempo, non? E hai diferentes iniciativas de diferentes administracións públicas, como sempre, desde unha óptica vertical, dende unha óptica na que a administración de turno considera que o mellor é isto, e se fai iso en concreto. Outra administración considera que o mellor é aquelo outro e fai aquelo outro en concreto, pero non se aborda desde unha transversalidade e desde unha análise ampla do que é o comportamento demográfico. Isto convirte que o déficit demográfico ou a baixada de poboación se transforme na sociedade ou se inserte na sociedade como un problema.
Eu creo que é un concepto equivocado. Creo que é un gran reto. Non é un problema, porque pode tamén estar, por outro lado, cheo de oportunidades. Outra cousa é que saibamos identificalas e sexamos capaces de pôr en marcha as medidas para revertir esa situación. Entonces, falando do reto demográfico, é necesario que se adopte con carácter urxente medidas para promover a revitalización demográfica na provincia de Lugo e significadamente no medio rural, que é quen máis o está a padecer, deseñando liñas de actuación transversais que desenvolvan accións preventivas do abandono do territorio, ocupación e retorno ao mesmo. De nada nos vale limpar os montes este ano se o ano que ven non hai que nos pastoree, porque só poderemos facer aquelo de seguir limpando os montes. De nada nos vale impulsar o asentamento da poboación no medio rural e desenvolver a súa vida en torno á actividade do sector primario se non somos capaces de abordar de unha vez o problema de ordenación territorial que ten o medio rural da provincia de Lugo e de Galicia e moito máis. De nada nos vale favorecer o emprendemento no rural se non temos infraestructuras de comunicacións, de telecomunicacións, se non temos servicios asociados á nosa vida no medio rural. Hoxe a emigración ou o éxodo rural, a saída da xente do rural, non é o perfil dos anos 60 e dos anos 70, é un perfil completamente diferente. É verdade que marcha moita xente moza, pero non marcha hacia as capitalidades ou hacia os núcleos urbanos máis habitados do entorno. Hai unha parte que sí, pero esa xente moza suele marchar ao estranxeiro. Pero estamos vendo un fluxo de xente que se desplaza do rural ás cidades, que se desplaza do rural aos núcleos urbanos en búsqueda de servicios. Non van en búsqueda de recursos económicos para vivir, van en búsqueda de servicios. E iso tamén crea unha desvinculación da xente co territorio. Se os nosos avós, que son os que nos vinculan a ir a un pobo da montaña, a velos, quizáis a coidar un terreo, quizáis a ter unha actividade complementaria ali no sector da gandería ou da agricultura, se nos veñen a Lugo ou se nos van a Vilalba ou se van a outro pobo na búsqueda de servicios, eles perden o vínculo co trauma que conleva, pero nós vamos a perder o vínculo para ir e para ter permanentemente presente tamén na nosa mente que aquel é un lugar no que podemos desenvolver a nosa vida. Por iso non se pode decir, non se poden aplicar esas políticas que eu decía verticais de decir, oye, para que a xente nova se quede no rural ten que ter pabellóns deportivos. Pois claro que ten que ter pabellóns deportivos, pero nada arreglamos se lles facemos un pabellón deportivo e non lles damos outros instrumentos para que ser fillo sea máis fácil, para que vivir no medio rural sexa máis sinxelo, a través do emprendemento ou a través da actividade por conta allea ou por outra calquera razón. Por iso creemos fundamental facelo e a Administración Autonómica ten competencias para facelo e é a que maior capacidade inversora ten para facelo tamén. Iso non implica que outras administracións ou outras institucións non participen ou non se impliquen en ese reto, en esa tarefa de tratar de revertir unha situación que para nada é alentadora. A provincia de Lugo conta hoxe con 336.000 habitantes, aproximadamente. Contaba no ano 75 con 410, no ano 86 con 404, no 96 con 370, no 2006 con 356. É unha comparación sinxela, pero se vemos según avanza en conxunto a sociedade no estado do benestar, nos servizos que reclama a cidadanía, a provincia vaise despoblando. Por unha cuestión de idade, que tampouco é discutible, pero tamén porque a xente se vai. Isto vai xo no medio rural, porque, sen embargo, na cidade de Lugo, que hoxe ten 98.000 habitantes, tiña no ano 86, hai 30 anos, 75.623. Este dato debemos analizalo. Se a provincia en conxunto baixa cando a capitalidade
incrementa, creo que o foco máis problemático está no medio rural. E se a tendencia é que haxa menos natalidade, a que haxa un crecemento vegetativo negativo, por que Lugo incrementa? Porque hai xente que ven da contorna a Lugo. Da contorna inmediata, da provincia, ou que ven de outros lugares e que se asenta na capitalidade. Por iso presentamos esta moción para que de xeito urxente instemos a Xunta de Galicia que de xeito urxente se adopten medidas para promover a revitalización demográfica na provincia de Lugo, moi significativamente no medio rural, deseñando liñas de actuación transversais, liñas que non sexan parches, liñas que sexan unha estrategia e unha garantía de futuro. 6 minutos, o vocero do BNG. Moi breve, ou intentarei serlo polo menos. Bueno, moi bons días a todos e a todos. Nós, dende o Grupo do BNG, vamos votar a favor, tan só facer algunha consideración, insisto, o máis breve que posible. Comparto todo o razoramento que fixo o portavoz do Partido Socialista, pero creo que incluso se queda un poquinho corto, non? A gravedade do problema é inmenso. É inmenso. Temos cantidad de concellos onde pasan anos enteiros onde non nace ningún neno, ningunha nena. Eso é algo que dentro de 2 décadas, dentro de 3 décadas, darémonos conta do que estuvemos facendo ou do que se estuvo permitindo que se fixera nestes anos. Non? O país está se convertindo nun auténtico deserto, porque se ben é certo que algunha cidade puido ser que aumentara de población, se vemos a pirámide de idade desa cidade, sigue sendo exactamente o mesmo problema. De feito, aínda que Lugo, nos últimos 30 anos, aumentara de poboación, o número de nenos e nenas non se incrementou, senón que a xente de mediana idade é a que ven vivir para a cidade e non se incrementa a xente por abaixo. Estas medidas que se propoñen son necesarias, evidentemente, estamos a favor, pero insisto que hai que ir un pouco máis alá. Non só o problema é que non nacen nenos, que non nacen nenas, senón que o problema é que a xente moza, que é que podría ter eses fillos e esas fillas, estás a marchar a milleiros, non? Que é a xente que podía solucionar este problema, que podía sacar do tolladeiro, estáse marchando todos os días e non só non se fan políticas para evitar para que volvan, senón que tampouco se fan para evitar que se sigan a marchar. E logo, outro problema que é creo que é fundamental á hora de facer unha política de recuperación demográfica é o tema da precariedade laboral. É o principal problema que ten hoxe a mocidade, a hora, unha parella, a hora de decidir ter un fillo ou ter unha filla. Non? Se non hai unha mínima seguridade no emprego, e se o emprego que existe ou que teñen non lles dá uns mínimos ingresos para poder vivir e criar aos seus fillos e fillas, dende logo non é posible que isto se arregle. O problema da demografía en Galiza ten que converterse nun auténtico problema de Estado. E mentres que non sexa así, non se vai a solucionar. Se non se ataca, o que dicía antes, o tema da migración da nosa mocidade, e non se ataca dun xeito contundente o tema da precariedade laboral, nunca se vai solucionar o problema de Galiza, o problema da demografía en Galiza. Eso con toda a seguridade. E non vexo que haxa intención de facelo desde o punto de vista que as políticas que se están a levar a cabo ata o momento son para insistir na propia precariedade laboral, para que os que contratan eses traballadores precarios sigan engrosando os seus beneficios, no canto de, insisto, dar unha mínima estabilidade no emprego que é o que permitiría poder que aumentara o número de mozos e de mozas. Ao final, claro, quebran os bancos, e iso si é un problema de Estado, e póñense centos de miles de millóns a disposición da banca para recuperala, porque ese é un problema de Estado e se os bancos cae o Estado. Bien, que Galiza quede convertida en un auténtico deserto e dentro dunhos anos aquí non quede ninguén, non é un problema de Estado, simplemente porque, por desgraza, parece que o que pasa en Galiza importa moi pouco máis alá de pedra fita. Insisto, estamos a favor do que se propón, pero hai que facer outra serie de políticas ao redor, políticas transversais, por así dicirlo, se queremos realmente solucionar o gravísimo problema que temos e que, dende logo, se non se soluciona, este país que non vai ter futuro, nin bon nin malo, que non vai ter futuro porque non vai haber xente nel. 6 minutos, o vocero do Partido Popular. Sí, bons días.
Ben, as previsións a baixa do crecemento demográfico galego, claro que é evidente que nos sitúa ante un problema estructural sobre o que é necesario incidir, ademais con urxencia, non? E actuar para darlle solución, eso non nos cabe dúbida. É unha mágoa que, bueno, pues non fósemos quizáis ao mellor conscientes desta gravidade deste problema con anterioridade. Me gustaríame saber que fixeron gobernos que estiveron antes que o Partido Popular na Xunta de Galicia para poñer solución a este drama. Non sei se tiñan medidas transversais ou non transversais. Eu moitas medidas en ese sentido, a verdade é que non vin. O certo é que existe unha serie de cambios sociais, unha serie de cambios económicos que sí están contribuindo á transformación demográfica. E todos estes cambios, así como as consecuencias que traen consigo, están a ser seguidos moi de preto dende a Unión Europea e tamén dende a Xunta de Galicia. De aí o traballo realizado por esta comunidade, por este goberno da Xunta de Galicia nos últimos anos para contribuir á revitalización demográfica urxente e imprescindible, tendo en conta de que destas actuacións vai a depender a sostenibilidade demográfica do noso país, a sostenibilidade socioeconómica e tamén sociocultural. A min a verdade é que me fai gracia, non sei se me fai gracia ou me dá mágoa, non? Que vostedes, de alguna maneira gasten unha oportunidade de presentar propostas que sexan de utilidade para a provincia con mocións deste tipo que, bueno, o que semella é que vostede, señor Santos, permítame que yo diga con todo o respeto, o que pretendía de alguna maneira era cubrir expediente e tratar de respaldar unha das propostas que vendeu o señor Leiceaga na súa campaña electoral. Pero, bueno, sexamos serios, non? Vostede mire o que piden, mire tamén o que se está a facer dende a Xunta de Galicia e reconsidere ou considere, non sei se non me comentou nada, se considera a nosa proposta de emenda que lle facemos, se realmente quere aproveitar esta proposta que facía vostede. Vostedes piden instar a Xunta de Galicia a adoptar con carácter urxente medidas para promover a revitalización demográfica na provincia de Lugo, e eu lle digo que a Xunta de Galicia está a traballar arreo para combatir o drama demográfico en Lugo e no resto das provincias de Galicia. De feito, se está a traballar para que na nova legislatura Galicia teña unha lei de impulso demográfico sendo fruto dun gran pacto social e político. E, bueno, para que vexa tamén que a Xunta non está a poñer parches, como di vostede, sino que está a deseñar estrategias con garantías de futuro, si quere lle falo do Plan de Dinamización Demográfica de Galicia, que contempla diferentes medidas para avanzar na recuperación económica e para xerar emprego. Lle podo falar tamén da creación da Dirección Xeral de Familia, unha Dirección Xeral específica de familia, de infancia e de dinamización demográfica, dende a que se puxeron en marcha diferentes medidas de apoio á natalidade, de medidas de conciliación, creación de novas escolas infantís, apoio aos concellos para a mellora de infraestructuras de apoio á infancia, a rede de casas niño para as zonas de poboación onde a demografía está a caer en picado, non? E tendo en conta que hai menos servicios de atención á infancia e menos servicios para a conciliación, é dicir, se está tamén a traballar e a poñer servicios e dotacións, equipamentos no rural para, de alguna forma, manter a poboación nesas zonas. Sumado a este plan de dinamización demográfica, ponse en marcha tamén o Plan Estratégico da Xunta de Galicia 2015-2020, contemplando obxectivos como consolidar o crecemento económico, como aumentar en 100.000 o número de empregos ata o 2020. Creo que o señor Leiceaga propoñía 40.000, ao mellor somos máis ambiciosos, e xa estaba aí, dende o ano 2015, esa proposta de gañar 100.000 novos postos de traballo nestes 5 anos, seguir reducindo a taxa de abandono de escolaridade, reducir a poboación en risco de exclusión, incidir na creación de servicios e de recursos nas zonas rurais. Recentemente créase o Observatorio Galego de Dinamización Demográfica, que vai a permitir que a Xunta teña unha visión actualizada da realidade demográfica que hai e que se aborde o problema, como decía vostede, dende esa transversalidade da que falaba vostede e con coñecemento actualizado da realidade.
realidade. É dicir, mire, dende o ano 2009 a Xunta de Galicia multiplicou por 2 os recursos económicos para mellorar o benestar da infancia e das familias, así como da dinamización demográfica con medidas urxentes, como di vostede, con medidas transversais que tamén estánse a poñer en marcha no rural. Non sei se a Diputación de Lugo fixo algo para mellorar ou para contribuir a revitalizar o crecemento demográfico na provincia, nas zonas rurais da nosa provincia, como está a pedir. Bueno, mire, nosotros entendemos que Galicia ten un problema que non podemos negar, que non podemos esconder, un problema que é necesario afrontar e ao que é necesario darlle solución con cantas medidas sexa posible. E se é posible, sumando todos, pois moito mellor. Por iso lle facemos esa emenda na que instamos á Xunta de Galicia a seguir desenvolvendo políticas e deseñando estrategias e programas transversais que contribúan ao benestar da infancia, das súas familias e da dinamización demográfica, si quere lle añado que non lle puxen con especial esforzo nos núcleos rurais e, noutra banda, instar a Deputación de Lugo a creación dun plan, dun programa específico para a rehabilitación demográfica na provincia de Lugo, especialmente no entorno rural. Eu espero que a considere e nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, para reiterar o que dixen antes, eu creo que como veciño desta provincia, como alcalde, como diputado, nadie pode estar en contra de promover a rehabilitación demográfica na provincia de Lugo, porque é un dos graves problemas que nos afecta, sobre todo, aos concellos da montaña e aos concellos do interior. Por elo, anunciar o meu voto favorable. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que casi hai que darlle as gracias por presentar unha emenda despois de ter anunciado que este non era unha proposta de utilidade para a provincia. Ou así o dixo vostede na súa introducción, que perdíamos a oportunidade de creer no pleno propostas de utilidade para a provincia. Entón, de verdade, moitísimas gracias por tomarse o tempo de presentar unha emenda a un asunto que parece que para vostedes non ten moita importancia. A emenda non se acepta, porque se o que se fixese dese resultado, tería variado a situación ou a perspectiva demográfica na provincia de Lugo. E non ten mudado. E chámenlle as cousas como son. Vostedes non teñen un plan para seguir reducindo a taxa de abandono da escolaridade. Non. A taxa de abandono da escolaridade, salía onte ou antonte na prensa, incrementouse. Como moito terán un plan para frear o incremento da taxa de abandono da escolaridade. Ese é un problema real. Iso é resultado dunha política educativa, é dunha política económica, é dunha política de recursos. Os nenos teñen que pagar por litro ao comedor. Os nenos, se non hai para libros, pois faránse con eles como poidan. Iso é resultado de políticas, Os seus plans, dende logo, non se poden compartir porque non deron o resultado que tiñan que dar. Dende que o goberno Feijóo perdeu a provincia de Lugo máis de 15.000 habitantes. Non é unha presa deles, é un feixe. E veñen aquí con toda a cara a decirlle á Deputación Provincial que poña en marcha un plan de eso. Cando a Deputación Provincial é a que fixo residencias polos concellos da provincia para que a xente non teña que desconectarse do seu entorno. E onde está a Xunta de Galicia? Pensando nos concursos públicos, pensando nos concursos das empresas privadas. A Deputación de Lugo é a que investiu máis de 15 millóns de euros en plans de empregos para todos os municipios da provincia, priorizando aquelas actividades que pretendían mellorar a súa competitividade e a súa viabilidade no medio rural e nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Apoiamos o emprendemento no medio rural coas oportunidades e coas fortalezas que ten o medio rural. Un servizo tan básico como a teleasistencia, soportado en exclusiva pola Diputación Provincial de Lugo. Onde está o Goberno Central e onde está a Xunta de Galicia que axudaban a financiar este servicio tan fundamental
para que a xente poida seguir tendo vínculo co seu territorio, poida seguir vivindo co seu territorio e poida seguir aproveitando o seu territorio. O mismo coa SAF. Vostedes que fixeron? Calar a boca cando chega a Rede Natura e non facer como en Francia, que eu se non podo desenvolver a miña actividade por estar en Rede Natura, que me parece moi ben, terei que recibir unha prestación a cambio por manter ese entorno. Vostedes simplemente se dedicaron a acatar e a decir, pois asfixiémolos, non pasa nada. Para que lle vamos dar medidas de compensación a un señor da Fonsagrada ou da montaña porque non pode facer un establo no que desenvolver a súa actividade agraria? Non, ese, pois nada, que se quede aí. Eso é o que fixeron vostedes. Maior dificultade de acceso á educación. Crearon órganos. Órganos podense crear os que queiran. O que hai que ter despois, desenvolvemento de iniciativas, desenvolvemento de proxectos. Que fixeron outros gobernos? É que a vostedes lles parece suficiente decir como outros non o fixeron, nós non temos por que facelo. Pelou para que queren gobernar as institucións? Para replicar o que outros fixeron. E que é o mesmo reto demográfico no ano 82 que no ano 2016. É o mesmo reto demográfico no propio ano 2007 que no ano 2016. Non. É completamente diferente. Absolutamente diferente. E vostedes queren que un plan a Deputación de Lugo, con 80 e pico millóns de euros de presuposto para todo, para todo. Non queren que o faga a Xunta de Galicia coa competencia e con 100 veces máis capacidade económica que nós. A Xunta de Galicia, os seus 9.000 millóns de euros, ou 8.000 e pico millóns de euros, eses que non o toque, porque, ao fin e ao cabo, como dixo ao principio, o problema demográfico, traelo ao pleno da Diputación, é perder unha oportunidade de falar de algo importante dos veciños da provincia. 3 minutos o voceiro do BNG. Eu, de verdad, que escudarse ante calquer proposta en pensar, e digo en xeral, que non solamente a intervención da diputada do Partido Popular, senón que se fai moi acotío en todas as administracións, ante calquer proposta, excusarse que os anteriores non fixeron. E que, según eso, calquer organización política pasada polo goberno nunca máis podría propoñer nada. Porque sempre se podría dicir que o fixera cando gobernou. Home, facer política tamén é, ás veces, incluso corrixir erros ou cambiar de postura a través da proba erro, non? Eu creo que facer política é analizar a situación que hai nese momento concreto, que é moi propia, e non se pode facer paralelismos con situacións anteriores, en función dese momento, tomar decisións, non? Está claro, independentemente se fixo ben ou se fixo mal en anteriores épocas, que agora estamos en un problema moi grave que hai que atallar. Logo, eu pareceme que é bastante deprimente, por non utilizar outro cualificativo, que se intente explicar as bondades da política demográfica da Xunta de Galiza. É que, sinceramente, mellor entonces que unha faga, mellor que non a faga. Eu pareceme que esta é unha falta de respeto a todos aqueles pais e nais ou a todos aqueles que vemos amigos, fillos de amigos, que todos os días se ten que marchar a Holanda, a Alemania, a Inglaterra, a Suiza, ao Golfo Pérsico, a América. Centos de mozos e de mozas que todos os días están tendo que coller as maletas e véñenos aquí a presumir da magnífica política demográfica que ten a Xunta de Galicia. Home, por favor, casi mellor que non fagan nada, Casi mellor que non fagan nada, porque manda leche, non? Eu, en todo caso, aquí digo unha cousa e afirma con toda a rotundidade. Se collen todos os diñeiros que teñen dado á banca, que teñen regalado á banca, e se collen todo o diñeiro que deixaron de pagar os millonarios neste país mentre estuveron no goberno e o meten en políticas demográficas, eu aseguro que en poucos anos a tendencia vai a cambiar. Se collen a reforma laboral e impiden que se poida explotar como esclavos aos mozos e ás mozas, se impide e poidan ter un traballo medianamente digno que lles dé para vivir, estou seguro que a política ou os números da demografía deste país cambian. Mentres que non pase eso, vamos a seguir perdendo mozos, perdendo mozas, e vamos a seguir vendo como nosos fillos se teñen que marchar a render ou a sacarlle rendemento á formación que nos lles demos, ademais, a outros países da Unión Europea ou do resto do mundo. Mentre que nos faga eso, todo é propaganda e todo é intentar quedar ben e non se vai solucionar o problema.
3 minutos ao vocero do Partido Popular. Ben, semella que lle roubou vostede, señor Ferreiro, a matraca a señora Pazabraira e utiliza ahora no pleno da Diputación. Mire, señor Santos, eu non digo que non sexa de utilidade a súa proposta para a provincia de Lugo. O sería, se a Xunta de Galicia non estivera xa traballando en ese tema. E está traballando, mal que lles pese. E está traballando e os resultados non lles podemos cuantificar aínda, hombre. Non ve que xa o dixen, ademais, ao principio da miña intervención, que o certo é que nos puxemos tarde, nos demos conta tarde ou nos demos conta non o suficientemente de forma anticipada do problema demográfico. As medidas que se están a tomar son bastante recentes para ter resultados. De todas formas, tamén me gustaría que falara vostede, xa que di que a Deputación de Lugo está poñendo moitas medidas e leva tempo traballando con moitas medidas, cales son eses resultados? Home, mire, a maneira na que traballa na Xunta de Galicia seguramente non lle gusta. Xa lle vou a decir que as residencias que crea, que pon en marcha a Xunta de Galicia, as xestiona. Non fai como a Deputación, que crea, construe residencias e despois pretende desfacerse delas e que ellas xestionen e que ellas manteñan outros. Ou planes de emprego que acaba de mencionar vostede, que eu non sei se chamarlle planes de emprego ou axencias de colocación. Vamos a falar de medidas realmente serias. Nosotros entendemos que Galicia está a traballar de forma urxente para tallar un problema demográfico que nos afecta a todos. E está a traballar con plans realmente transversais e con plans non parches, senón plans meditados, pactados e con coñecemento sobre a realidade. Na provincia de Lugo, tamén na provincia de Lugo. No rural, tamén no rural. Mire, o Partido Popular ten o compromiso claro coa rehabilitación demográfica para a recuperación económica, para a recuperación sociocultural e a recuperación do emprego para facer da Comunidade Autónoma de Galicia un lugar onde os mozos que irán quedarse, os mozos que irán formar unha familia e teñan oportunidade para poder traballar e manter a súa familia. Nosotros con esta emenda que lle facíamos era propoñer seguir en esta liña que se está a traballar, que se están a crear plans específicos e é que está aí o traballo. Mire, ao noso candidato nestas pasadas eleccións o avalaron os feitos. O pobo decidiu e o pobo votou. E eu sinto moito, pero parece que as medidas que anunciaba o señor Leiceaga non foron as votadas polo pobo galego. Non teño máis que decirlle, solamente que Galicia está a traballar nesa rehabilitación demográfica. Moitas gracias. 3 minutos ao diputado non escrito. 1 minuto, vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. O seu candidato, recoñecéndolle o mérito de ter ganado as eleccións, avalaron non máis ben as mentiras, que eran as mesmas que contou hai 4 anos, aquelas promesas que fixo e non cumpliu, que os feitos. Non se equivoque. De todos modos, tamén yo digo, estou moi satisfeito de ser do Partido Socialista e de non ter que ter algún voto como fan vostedes. Tamén yo digo sinceramente. Mire, de resultados, mire, as residencias da Diputación pode comparalas usted coa residencia de Valeira. Nós temos moi claro que vamos a abrilas e que queremos abrilas e vostedes que teñen a competencia, o recurso, o edificio, que hasta o alcalde é do seu mismo color político, non son capaces de darlle ese servicio aos cidadáns. Resultados, digo yo, e vou a dicir de un proxecto en concreto que vostedes, o Partido Popular, se cargou na negociación de presupuestos. Axudas aos gandeiros, aos medio rural, para que produzcan máis competitivamente. Con 600.000 euros de presuposto, recuperáronse do abandono máis de 1.300 hectáreas da provincia de Lugo. Multiplique-o por 100, que o que puxo a Diputación o poña multiplicado por 100 como ten o seu presupuesto a Diputación, e non falamos de 13.000 hectáreas. Falamos de 1.300 hectáreas. Non falaríamos de 1.300 hectáreas, falaríamos de 1.300.000 hectáreas, no que, máis alá do precio do leite, seguramente, o que importaría sería a capacidade de competir máis económicamente dos gandeiros, pero ese non é o seu problema.
O seu problema é que os gandeiros non poidan vivir dentro de natura, porque cantos menos haxa, para vostedes menos problemas teñen. Non me diga, de verdade, que está dando resultado o que están facendo. Porque se o estuvese dando, poderíamos seguir igual. Pero os datos son aí, e coñeceos vostede moi perfectamente. Agora, de verdade, convencen a xente? Pois pareceme moi ben. Pero non lle hai nada máis. Mire, non lle hai nada máis. Na Xunta, en Madrid, vostedes, polo medio rural, teñen un feito moi destacable. O catastrazo, onde os que teñen os pendellos, os que teñen os seus establos, son penalizados, e dá igual, porque como son vos, como son obedientes e como son xente responsable e comprometida, pagan. Pos seus amigos que viven nos chalés, amnistía fiscal. Sigan así, que dentro dunhos anos veremos o que é a provincia de Lugo e veremos o que é o medio rural. E non se equivoquen, que cando se acabe o medio rural, quizás vostedes tampouco teñan onde ir os votos. Ben, eu pidolle respeto. A ver, dentro do que se pode estar de acordo ou non, pidolle respeto. Eu creo que cando interviron ustedes non se fixo ningún ruido. Tamén lles pido un pouco de respeto. Ben, entendo que non acepta a emenda. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Moción do Grupo Provincial Popular para a posta en marcha dun plan de estradas provinciais e un plan de posta a disposición do Parque Móvil Provincial para todos os municipios da provincia que teñan unha poboación inferior aos 20.000 habitantes. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí. Moi bo día a todos e a todas. O Partido Popular trae esta iniciativa para debate na sesión plenaria, toda vez que é incuestionable a necesidade dunha intervención en unha gran parte das estradas provinciais. Concretamente, na exposición de motivos, e sendo moi breve, porque creo que cando realidades fácticas son moi evidentes, pois non fai falta moita explicación. O que vimos a pedir, por un lado, é que, dado que hai unha cantidade importante no orzamento para destinarse a arranxos na rede provincial, e, por outro lado, hai un parque móvil do que conta esta institución, con 3 equipos de riego, 2 equipos de limpeza, etc. O que pedimos realmente é que se poñan a disposición dos concellos e que a fórmula de articular a posibilidade de solicitalos que teña regulación transparente, constituíndose unha comisión provincial representativa, válenos a que ao Partido Popular válelle a composición do acordo que acabamos de falar na Xunta de Voceiros das 9 da mañá, por exemplo, en donde se articule elaborar un plan de estradas provinciais, apelando especialmente a aquelas que estén en peor estado, e tamén a posta a disposición do Parque Móvil Provincial para todos aqueles municipios que teñan unha poboación inferior aos 20.000 habitantes. Constanos, ou así se nos fixo saber por parte do deputado delegado, que os servicios do Parque Móvil non se estaban prestando a concellos, que decidiran que se destinaran ás estradas provinciais. Iso tamén temos constatado que non era unha realidade ao 100%. Esta mesma deputada que lles fala comprobou como o Parque Móvil estivo en vías municipais do Concello que entendemos menos o necesita, por exemplo, do Concello de Lugo, que non por iso non hai ningunha razón máis que a obxectiva, non? As deputacións están orientadas, os seus recursos e os seus medios, a asistir fundamentalmente aos pequenos concellos. Na nosa provincia, como todos sabemos, son fundamentalmente todos menos o de Lugo Cidade. Lugo Cidade, obviamente, ten un orzamento maior e ten maiores medios. Precisamente, por razóns que descoñecemos, foi probablemente desde que vostedes asumiron a responsabilidade de goberno o Concello o que máis se lle prestou os equipos propios da Deputación.
Non temos, por suposto, nada en contra do Concello de Lugo Cidade, é unha materia exclusivamente competencial. Os concellos como Lugo teñen os seus correspondentes medios e concellos de 1.000 habitantes ou de 1.500 teñen uns recursos moito máis limitados e, obviamente, para iso están a razón de ser das deputacións provinciais. O que buscamos, unha vez que somos coñecedores do importante orzamento que se manexa en 4 anos de legislatura nesta institución provincial para vías, tamén coñecemos a utilidade e a operatividade deses medios cando se pon a disposición dos concellos, en onde tamén os concellos poñen o pouco ou moito que teñan, na maioría dos casos, pois moito menos do que desearían, e en un período de tempo razonable, pois utilizanse os recursos dunha maneira moi eficiente, moi eficaz, permitindo pois un arranxo das estradas municipais moi operativo. Creo que foi unha boa idea cando se puxo en marcha e entendemos que a Deputación Provincial pois ten que destinar eses medios propios a colaborar cos concellos, si non en todo, nunha parte, e ten que tamén buscarse unha fórmula máis ou menos transparente, máis ou menos razonable, cos criterios que entre todos acordemos, pois polos quilómetros de vía que ten cada concello, por os medios técnicos que teñen. Podríamos discutir calquera dos requisitos sempre cando vayan nesa línea de ser obxectivos e con un sentido común, e sempre buscando pois o que queremos todos ou o que debemos de querer todos, que é o benestar dos veciños e veciñas e, dende logo, a mellora das infraestructuras viarias municipais contribúe nesa dirección. Neste primer turno, creo que a explicación e a moción é bastante clara, nada máis. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Paréceme unha proposta, desde logo, positiva, e eu anuncio que vou apoiala. O que sí quería era que, de alguma maneira, se engadira ou se puxera no punto 2 elaborar e aprobar un plan de posta a disposición do Parque Móvil Provincial para todos os municipios da provincia que teñen a poboación inferior aos 20.000 habitantes, inda que, obviamente, nesa comisión provincial estes términos podíanse debatir e acordar, pero que xa figurara na moción que, despois de 20.000 habitantes, de maneira que teñan preferencia aqueles concellos non que nunca actuaron ou fixeron en data máis lonxana o Parque Móvil, desde a súa posta en marcha. O sea, que recollera que teñan preferencia aqueles concellos nos que o Parque Móvil nunca actuaron ou fixeron en data máis lonxana desde a súa posta en marcha. Si é así, ou xa non voto en contra, pero, bueno, se admite esta emenda, obviamente, votarei con máis alegría. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o deputado Benega. Bueno, ainda que prefería que falaran primeiro, pois, supoño que o diputado de Vías e Obras, en todo caso, poñer a miña postura para decidir o voto en sí, no seguinte turno xa o direi. Xo diciremos en función do que explique o diputado delegado. En todo caso, nada, 3 cousiñas breves. Por unha banda, eu creo que é de recibo resaltar o magnífico traballo que fan a xente do Parque Móvil. Eu, máis, cando hai cousas boas, creo que hai que dicilas. Anduveron aí hai uns meses traballando polo meu concello e houve veciños que me transmitiron que daba gusto, entre comillas, veros traballar e que, desde logo, non envidiaban a ninguna empresa privada. E digo isto porque moitas veces dícese que son moito máis eficientes, máis traballadores e que fan moito mellor o traballo das empresas privadas. Bueno, pois estes veciños, non estou falando de máis de un, dicían, bueno, pois non sempre é así, e vese que ás veces son traballadores públicos que fan o traballo tan ben e tan eficientemente como fai calquer concesión privada que saca o seu beneficio por ese traballo. Dito eso tamén, eu creo que a cuestión das estradas na provincia, que é un tema tamén un pouco máis complexo do que se trata nesta moción, eu, desde o noso punto de vista, parecenos que é completamente unha barbaridade o número de quilómetros que ten esta Diputación, sobre os que ten responsabilidade a Diputación. Eu creo que habría que facer un plan, igual que un plan de estradas, é posible que seña positivo, pero ao mesmo tempo tamén un plan para empezar a traspasar competencias sobre estradas, unhas aos concellos,
e outras a propia Xunta de Galicia. Non? Eu pareceme unha barbaridade, unha auténtica barbaridade, é prácticamente imposible manter esa rede de estradas nun estado óptimo ou como deberían estar. Non? Entón, eu creo que teríamos que abordar esa cuestión canto antes. Ao mellor esa comisión que se propón non é un mal foro para empezar a falar desas cousas. E logo tamén manifesto que no caso de votar a favor desta proposta eu creo que debera se incluir tamén por algún lado. Non me parece mal a suxestión que facía o diputado non escrito. En todo caso, calquer cuestión que garanta que se vai facer por criterios obxectivos. Porque, por desgraza, nesta institución, históricamente non foi así, e uns concellos beneficiábanse do parque móvil, incluído algún que outro diputado ou alcalde nas súas fincas particulares, e temos experiencias que podemos contar se fai falta, se alguén dúbida do que estou dicindo, e cando outros concellos probablemente nunca viran unha máquina da Diputación traballar no seu territorio. Non? En todo caso, seña como seña, eu creo que hai que incluir criterios obxectivos que garantan que non se vai xugar ca maquinaria do parque móvil en función das cores políticas que teña o alcalde ou o goberno de turno. No seguinte turno diremos se votamos a favor ou nos abstemos. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Buenos días a todos e a todas. Direi na miña primeira intervención que este Goberno sempre aceptará e verá con vos ollos todas aquelas achegas, orientacións e consellos que se lle queiran ofrecer. Queremos gobernar ca provincia, non contra a provincia. Por iso, non temos inconveniente en escoitar a quen se preocupe polo benestar da provincia de Lugo. Sexan dos partidos políticos, sexan de parte do tecido asociativo ou sexa de parte dos cidadáns a título individual. Baixo esta premisa, pretendo tamén que me escoiten, que escoiten os argumentos do Goberno provincial para, ao final, con estes argumentos e cunha proposta que lles vou presentar, cheguemos a un acordo que sexa beneficioso para todos os concellos da provincia e tamén para as vías provinciais. Deixando clara esta postura de consenso do equipo de Goberno, como puderon comprobar a semana pasada, a área de xestión territorial leva tempo traballando para articular uns criterios básicos polos que se debe guiar a acción de Goberno en canto á rede viaria provincial. Saben que é unha acción complicada, toda vez que a provincia de Lugo ten unha orografía característica e porque, como tamén coñecen, esta provincia ten a rede de estradas máis extensa de todas as diputacións provinciais con máis de 4.000 kilómetros. Pero indo ao fondo do asunto que nos ocupa, a área de xestión territorial quere trasladarlles cales van ser as súas liñas de traballo dentro do programa de actuacións na rede viaria provincial que lles avanzo en 3 pinceladas. Por unha banda, fixaron uns criterios de actuación en función da densidade de tráfico e do ancho de cada estrada. Estarán de acordo comigo que todas as estradas non poden ou non deben levar o mesmo tratamento. Falamos de aglomerado, de riegos asfálticos, de ensanches, etc. Se de eficiencia no traballo estamos a falar. Por outra banda, recolleuse a través do equipo de capataces e vixiantes a información necesaria para poñer en marcha este programa en cuanto á situación xeral da rede viaria, información básica á hora de coñecer que medidas de actuación son as máis efectivas e necesarias. E xa por último, debido á situación na que se encontraba e a que usted aludía antes, o tema do parque móvil, debido á situación que se encontraban as estradas provinciais, reconduciuse a actuación do parque móvil que nestes anos estivo facendo unha magnífica labor nos concellos para que nestes momentos dedique os seus esforzos e medios a acondicionar a rede viaria provincial. Como coñecen, son 3 equipos de rego e 2 de limpieza que levan xa tempo traballando con moita eficacia nesta provincia. Permítanme agora que lles relate as actuacións das que lles falaba dentro do programa de actuacións da rede viaria provincial. As primeiras 21 obras desta programación están dotadas con 4,5 millóns de euros financiados na súa totalidade polo organismo provincial para o acondicionamento das vías de 17 concellos da zona norte, centro e sur da provincia. Estas obras que xa se están a executar son as seguintes: en BCRA, a Lugo P 0707, con medio millón de euros
que xa na súa primeira actuación e que se lle está votando que se fixo na súa primeira actuación e nesta segunda actuación que se está colocando aglomerado tamén con outro medio millón de euros. Na Pobra de Brollón, a LU 4713 con orzamento de 20.000 euros. En Monforte de Lemos, a Lugo P 3202 con 23.000 euros. En Lugo, acondicionamiento da Ponte Romana a Igrexa de San Lázaro no Club Fluvial con 55.000 euros e tamén o Paseo do Rato con 35.000 euros. Obras que están en proceso de contratación son as seguintes. En Pantón, a Lugo 4109 con 127.000 euros. Villalba Xermade, a Lugo P 6513 con 140.000 euros. En Lourenzá, a Lugo P 2801 con 268.000 euros. En Baleira, a Lugo P 0403 con 76.000 euros. En Abadín, a Lugo P 0102 cun presuposto de 372.000 euros. En Friol, a Lugo P 2101 con 300.000 euros. En Lugo, a Lugo P 2904 con 189.000 euros. En Vilalba, a Lugo P 6502 con 72.000 euros. Na Pontenova, a Lugo P 1904 con 295.000 euros. En Trabada, a Lugo P 5204 con 197.000 euros. En Pol, a Lugo P 4603 con 86.000 euros. En Rivas do Sil, a Lugo P 5303 con 524.000 euros. Na Pastoriza, a Lugo P 3006 e a Lugo P 4404 con 588.000 euros. E nas Nogais, a Lugo P 3702 con 146.000 euros. E, por último, un proxecto que será obxecto de debate tamén hoxe nunha das mocións que se presentan aquí, que xa está finalizado e previsiblemente será aprobado na próxima Xunta de Goberno, que é enxermado de condicionamento da Lugo P 2202 con 414.000 euros. Como poden comprobar, hai concellos de todas as cores políticas. E, por outro lado, o Parque Móvil, ademais destas asociacións, o Goberno da Diputación decidiu empregar todos os medios do Parque Móvil para a execución deste plan integral de mellora da rede viaria provincial. Os 34 técnicos provinciais, os 3 equipos de rego e 2 de limpieza actúan esta semana nas vías da institución nos concellos de Lugo, Baleira, Cospeito e Guitiriz. Os traballos realizados polo Parque Móvil nas vías provinciales, en rexeneración, casi 100 km, en bacheo, máis de 50 km, e en limpieza de cunetas, cerca de 200. E nos concellos nos que actuamos, Outeiro de Rei, Begonte, Navia, Fonsagrada, Meira, Lugo, Láncara, Baleira, Guntín, Friol, Villalba, Sarria, Páramo, Trabada, Pol e a Pobra de Brollón. Como poden comprobar, non hai discriminación política ningunha. Portavoz, rematou. Por favor, respeten os... Rematou. Ben, rematou ou non? Un minuto ten. Termino dicindolles que cando falo desta provincia, falo de toda a provincia. É dicir, como puderon comprobar que as obras aprobadas nestas dúas últimas xuntas de goberno e a obra que falta que se vai aprobar na vindeira xunta é a Lugo P 2204 de Momán ás Pontes a Porto de Souto. Estáse traballando nos concellos da provincia de Lugo sin atender a consideracións políticas e atendendo importantes reivindicacións desta estrada no concello de Xermade que lles acabo de nomear. Por isto, ahora mesmo vanlles entregar unha emenda moi simple e breve que entendo que pode ser satisfactoria para todos, sobre todo para os concellos da provincia e para a rede viaria provincial. 3 minutos o vocero do Partido Popular. O que ustedes acaban de plantear dice o seguinte: o Grupo Provincial Socialista propón a esta moción unha emenda de sustitución de acordo
do acordo no sentido seguinte: que a área de xestión territorial presente a Xunta de Portavoces un programa de actuación provincial na rede viaria e de posta en disposición do Parque Móvil Provincial para todos os concellos da provincia e para a súa elección política. Poderán coincidir comigo en que coas actuacións aprobadas nestes últimos días Perdón, sempre ten algún problema o meu micro, non sei que pasa con isto. Poderán coincidir comigo que as actuacións aprobadas nestes últimos días e que a emenda que lles acabo de presentar merecemos unha marxe de confianza porque, repito, estás a traballar sen basearse en ningún criterio político mal intencionado. Todo o contrario, os alcaldes e alcaldesas en xeral e os do PP en particular creo que así o perciben e incluso manifestan. O presidente ten demostrado que escoita aos alcaldes porque prefire a vía do diálogo que entende que é a máis resolutiva. Deste xeito, imos escoitar aos alcaldes que nos digan onde necesitan esas actuacións porque son os que mellor coñecen a realidade dos seus concellos e non impoñer desde esta institución as obras o que sucedería que se levan a cabo as propostas que nos presentan. Sin máis, deixo na súa consideración a retirada ou a aceptación da emenda. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí. En primer lugar, quería facer unha distinción. Por un lado está a solicitude do Parque Móvil para poñer a disposición dos concellos e por outro lado está a elaboración da listaxe de vías provinciais que necesitan unha inmediata reparación. Calquera persona que escoitara a súa intervención e que non ande habitualmente pola provincia, pois podría ata rematar aplaudíndolle. Pero, ata a data, o que coñecemos de vostede foi a xestión dos desbroces, por exemplo, que non superou o 3,5 en nota sobre 10, sendo tarde, mal e arrastro. E, ademais, pois, con bastante desconfianza moitas veces na planificación do inicio e remate das obras de desbroce. Non quero esquecerme de puntualizar sobre a intervención do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que sempre eu supoño que será con boa fe, aínda que evidenciando un gran descoñecemento. Non sei se sabe que o seu grupo político gobernou esta institución nos anteriores, podemos casi dicilo, 9 anos. Entón, aínda que vostede poida vir con moi boa intención e cunha frescura nas iniciativas, ten que tamén plantexalas ca responsabilidade do poder, entre comillas, que tiña nesta institución para corrixir aquilo que non lle gustaba. Ten especial gravidade a puntualización que vostede fixo de que algún deputado levaba a maquinaria da vía provincial para fincas particulares e tamén ten bastante gravidade a súa complicidade se o coñecía e non o denunciaba. Como supoño que é máis froito, pois, bueno, deste escenario que estamos vivindo hoxe despois dun fin de semana electoral bastante alexado do realismo, quero pensar que non había ningún deputado que o fixera e tamén quero pensar que vostede se o coñecía ou houbera denunciado, e senón é máis, pois eso, froito dunha bravuconada nun discurso que non dunha realidade fáctica que o convertiría absolutamente nunha complicidade moi responsable. Dito isto, nosotros trouxemos, cumplindo o regulamento, unha iniciativa para diseñar a planificación de arranxo das estradas provinciais o pasado mércores. O xoves, día no que a Xunta de Goberno desta institución debe estar colgada en cumplimento da transparencia da que presumen antes de que remate a xornada, pois o venres decidiron a venta de determinadas estradas que, aínda que agora me parece moi ben que queira a Delegación Territorial
facer unha explicación a todos os grupos, apelando ao diálogo, ao consenso que necesitan, porque son un goberno minoría, pois hai que decir que o 23 de setembro, pois todo iso que estuvo dicindo aquí se publicou. É certo que aquí deunos máis datos ademais moi elocuentes, non, da súa participación e tratamento igualitario de todos os partidos políticos, porque poido dicirlle que ahora que anotei, porque todavía non temos acta, como vostede ben sabe, invirten vostedes máis en 4 concellos do PSOE que nos 17 restantes, e respetan os do Partido Popular que iban no plan de obras e servicios porque non lle queda outro remedio. Aínda así, nosotros non temos ningún inconvinte en que se arreglen, por suposto, estradas en Pastoriza, en Rivas de Sil, en Lourenzá, en A Pontenova, prácticamente, se sumamos todo iso, que son 4 ou 5, teñen o mesmo cos restantes todos xuntos. Iso é o tratamento igualitario, porque se vostede non o dice, ao mellor non o puntualiza, pero, home, que ainda encima presuma deso, nosotros ler sabemos. Entón, usted arranxa as vías, se a encontraron en mal estado, pois digo yo mesmo, co responsable do Bloque Nacionalista Galego, que vostede ben sabe, non lle atribuirá que se degradaron as estradas en 4 meses do goberno do Partido Popular. Levan vostedes gobernando 9 anos, invertindo máis de 138 millóns de euros, e se quere vámoslo cuantificando, e a partir de aí, pois a responsabilidade é súa. En todo caso, é indiscutible, a pesar desa información innecesaria, se lle digo, porque vostedes con a información transmítenanos normalmente nos medios de comunicación cando fan algo, pois é indudable que necesitan unha intervención. É que temos unha rede viaria moi extensa, tamén é matemáticamente comprobable. A partir de aí, decidir en donde se invirte e en donde non, pois é o que queríamos hoxe analizar. Vaya por diante que cando escoitamos a defensa das vosas iniciativas ou das súas iniciativas, sempre hai unha importante incoherencia. Hai uns minutos no mitin que nos largou o vicepresidente, parecíalle que aínda estaba no venres pasado, apelaba hacia o asentamento na población no rural, hacia que había que traballar polas poblacións, tal, bien. Agora vostede di que vai a arranxar aquelas estradas que teñan máis tráfico, máis población, bueno, dando a entender un pouco pois o que normalmente lles interesará, non? Eu creo que debemos buscar un consenso. A ver, nós apelamos a iso e demostrámolo, senón remítome ao punto 3 e 4 da mesma orden do día de hoxe, que son tamén moitas das inversións xa anunciadas, comprometidas, e ainda non había consignación presupuestaria que tiña que ir a unha vía modificación de crédito, pero como entendemos que hai que pagar esos peaxes e temos que pensar máis en resolver os problemas á xente que en outro tipo de discusións políticas, tendo en conta o escenario que temos nesta institución, o que se trata, e agora, como diría outro, xa foi, nosotros presentamos a moción o mércores, vostedes levaron á Xunta de Goberno a contratación para intentar, na medida do posible, comprometer todo o orzamento que teñen este ano, non pasa nada, os veciños de Pastoriza, de Rivas de Sil, de Pol, non lo agradecerán. Incúmplese algún acordo plenario, en donde cun acordo ca maioría suficiente para que saíse adiante se comprometían intervencións, por exemplo, en concellos como o de Río Torto. Non nos gusta nada, porque cando hai un acordo plenario e cando hai a disponibilidade orzamentaria hai que respetalo, non podemos ampararnos nun informe ao efecto que nos faiga o técnico A, B ou C, porque iso sí tamén é unha decisión política, porque o veciño de Triacastela ten os mesmos dereitos a pasar por unha carretera máis ou menos nun bon estado e non ter fochancas que o veciño de Monforte. E niso, normalmente, para algunhas cousas estamos de acordo. Supoño que para as infraestructuras tamén. Entón, visto como están actuando, visto o que pasou na Xunta de Goberno do venres, creo que esta proposta é razonable. É unha proposta en donde atendemos ao que nos demande a xente, escoitando os alcaldes, por suposto, como non vamos a pedir que escoite os alcaldes, pedimoslle que os escoita a todos e que escoite ao pleno desta institución cando se posiciona con claridade e cando adopta un acordo. Tamén nas estradas.
Non podemos, cando nos interesa, utilizar un procedimento de toma de decisións e cando nos interesa outro. Cando nos interesa apelar aos concellos de menos poboación e cando non nos interesa dicir que os que teñan máis poboación. Non, temos que ter máis ou menos unha coherencia. Esta proposta, sin duda, así o busca. Na súa emenda, que si quere yo engado, non sustituyo o meu acordo, por suposto, sí que me parece importante, de feito, xo debería ter feito, que a súa área, en vez de aprobalo nunha xunta de goberno incumplindo os plazos de posta a disposición de todos os grupos políticos e de todos os veciños da orden do día, esas cousas, leve unhas iniciativas a unha xunta de goberno, pareceríanos elegante e correcto pola súa parte que ese plan, ese programa de actuación, non desde que é un feito consumado, sino previo. Si realmente o diálogo non é eu digo algo a ti e tú calas a boca porque teño maioría absoluta. Iso era o diálogo que había nesta institución hasta fai uns meses. Pero agora o diálogo é outro. O diálogo é necesito que este acordo teña un número determinado para sair adiante. E como quero escoitarte, séntome contigo antes de adoptar un acordo. É que isto é un tema de conceptos. O diálogo non é desde que vostede fixo aquí e saleu nos medios de comunicación, como eu lle presento unha moción, me diga, pois agora voulle presentar un programa de actuacións, pero que me está dicindo, se xo ten contratado. A mí non me fai, eu vexo o medio de comunicación e vexo a xunta de goberno cando a colgan. A veces colgan a cumplindo a lei, outras veces non. Eu creo que, xa digo, agora vostede fixo e os veciños non lo agradecerán. Unhas serían máis prioritarias ca outras, pero sí que me parece importante sentar unhas bases para un futuro. Deixámolo actuar, sabe que eu persoalmente, e aí exercendo como alcaldesa de Mondoñedo, lle transmitín as miñas queixas e incluso asociacións de padres por primeira vez, porque iso sí que hai que dicilo, vostedes levan 9 anos gobernando, pero é a primeira vez que nunha vía provincial un bus escolar tiña dificultades para pasar. E iso supoño que será porque se está facendo ca área e que terá que ter un período de adaptación. E nos vamos a colaborar nese período de adaptación, pero comprenda que o programa non se explica desde que está feito. A participación de todos os grupos políticos, que a vostedes non é que os necesiten, é que é imprescindible se queren cumplir cos veciños e cas veciñas, e sabe, ademais, que nos estamos en actitude de colaborar aquí, nunha mesa, 4 ou 5 horas as que faigan falta, marquemos un programa, cheguemos a un acordo e veñamos ao pleno e aprobámolo, que para iso estamos, para arreglar carreteras e para resolver problemas. 3 minutos o diputado inscrito. Moi brevemente, señor presidente, ainda que como comprenderá, dada a miña responsabilidade durante 8 anos desta área, pois, bueno, eu creo que asumo e asumín, eu creo que incluso judicialmente, todas as decisións que tomei naquele momento. Están tomadas, feitas, etc. O que agora estamos a debatir é o uso do parque móvil, desos 3 equipos de rego, os 2 de limpieza, que nada ten que ver con que un goberno ou un diputado decida nun momento determinado facer unhas obras ou outras, ou meter aglomerado ou non poñelo. Obviamente, eu estou orgulloso desa etapa porque creo que pasamos de 200 e pico, 300 kilómetros en aglomerado en quente a máis de 1000. E todas esas cousas que se están pedindo agora polo portavoz do bloque de transferencias, eu quero dicir que ese plan estaba en marcha e houve reunións e negociacións ca Xunta de Galicia, que é certo que por determinadas circunstancias non chegou a bon tempo. E con aqueles concellos que se mostraron e tiveron interés en facerse cargo ou facerse transferencia das carreteras, pois da Diputación fíxose sin ningún problema. O plan está aí, pódese retomar e pódese facer, porque además sería un plan independientemente cos kilómetros, 4.000 kilómetros, non os podemos queimar, siguen sendo da Diputación Provincial, pois sí que se pode chegar a acordos ca Xunta e cos propios concellos para cubrir aquelas carreteras que son a tramos, un tramo da Xunta, un tramo do Concello, un tramo da Diputación. Eu creo que iso era lóxico, racional e que todas as administracións debían de estar de acordo. Polo que se refiere a que todas as carreteras non deben de ter a mesma tratamiento, pois obviamente sí. Tamén había un plan, ya había un informe que eran de os técnicos, onde as carreteras provinciales se clasificaban de primeira, de segunda e de terceira. Iso podese retomar e podese facer, porque obviamente eu podo poñer algunha carretera en Cervantes que ainda está sin aglomerar, pero obviamente por ali non pasa absolutamente nadie, está en terra.
pero eso é a realidade. Eu creo que os técnicos desta área traballan e fan o seu traballo eficientemente, as necesidades sabíamolas todos e conocíamolas todos, os recursos son insuficientes, e, bueno, creo que non hai problema ningún. O que sí, obviamente, cando agora que son un sin techo político casi, pois, obviamente, as circunstancias cambian e as miñas opinións tamén van variando en función das influencias das cousas que hai. Nombras aí a carretera de Becerreá, e eu teño que dicirlo con moito cariño, que sabe que o aprecio e que hasta me fiei dele. Pero esta herencia recibida, esta carretera está desde finales do Brao, despois das eleccións, julio, agosto, rematada e preparada a caixa para botarlle aglomerado. Era un presupuesto que había quedado aquí, que non afecta só a Becerreá, sino que afecta máis ou menos a Becerreá e as Nogais, os dous concellos. Isto era democracia, un do PP e outro do PSOE. E que por acordo técnico se decidiu esperar que pasara o inverno, pero desde o mes de maio esta Diputación estuvo, non sei por qué, parece ser que por causas ajenas ao delegado e á propia dirección política, sin votarlle aglomerado. E empezouse a votar outro día. O sea, casi, non vou dicir un ano, porque, repito, había acordo cos técnicos, pero desde o mes de maio hasta o día de hoxe que se está votando, esta carretera tiña que haber estado aglomerado e feita. Si xurciron dificultades, como dicen, ou parece ser que houbo, según a solucionaron agora, puderonos haber solucionado en maio. Pero eu creo, e vou dicir con moito cariño, que na área de infraestructuras, ou como se chama agora, eu creo que mandan máis as empresas co delegado. Tamén é certo que tratan de correxilos e cuadra poñendo agora a outra persona ali que se faga cargo dele. Pero, mire, as decisións políticas hai que telas. E cando hai que tomar decisións, porque unha empresa non cumple ou non fai as cousas ben, hai que tomalas. Eu creo que no meu mandato rescindiuse por primeira vez nesta Diputación un contrato a unha empresa importante. E non pasou nada. A xente ten uns contratos e ten que cumplilos. E algúns, eu digo non o están cumplindo. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero delega. Eu dixo xa na anterior intervención, eu négome a botar a culpa de nada o que pasou cara atrás. Eu atopámonos nun momento dado cunha situación política e en función deso tomamos decisións. Eu non estaba a falar aquí nin dos últimos 8 anos, nin os anteriores 24, nin dos 3 ou 4 meses que estuvo a señora Candia no goberno. Eu digo que é un problema, algo que se percibe, de que non se trata por igual a todos os concellos. Esa é unha percepción que hai, non sei hasta que punto é real ou non, non? En todo caso, hai que solucionalo, co cal eu propollo, ou digo, creo que non ten por que molestar a ninguén, que se usa a maquinaria de Diputación nos concellos, haxa uns criterios previos, obxectivos, que indiquen a onde teñen que ir. Por certo, que non sei se terán moito tempo ir aos concellos e fan o que teñen que facer nas estradas da rede provincial, pero, bueno, é igual, non é nese caso, non? Igual que as actuacións nas estradas ou nos concellos, que eu fiaríame, eu preferiría que houbera uns criterios previos obxectivos que soubéramos a quen lle corresponde, por así dicir. Eu pola estrada provincial que paso todos os días, e aí concordo un pouquinho co alcalde de Baralla, estánse limpar as cunetas. Eu quero pensar, ser ben pensado, e supoño que habría outras prioridades para limpar noutros sitios, pero é unha realidade, non? Pero non sei cales son as prioridades. Eu fío-me da boa vontade do deputado delegado, estou seguro que o fai, ademais, con boa vontade, pero para maior confianza e seguridade de todo o mundo non estaría mal que estuvera estipulado uns criterios obxectivos consensuados, ademais, a ser posible, por todo o pleno, para ese tipo de actuacións. E que, aparte, os datos que dan máis razón, porque fala a señora Candia de 17 concellos e 4. Bueno, 17 e 4 son 21. Faltan 40 e tantos que non teñen nada. É dicir, por que eses 40 e tantos non teñen actuación e os outros sí? Pois mira, algún criterio ten que haber, e esa comisión que propón, pois eu creo que iría nesa liña, non? En todo caso, eu, a parte, para demostrarlle á señora Candia que non era para nada un ataque político, neste caso ao PP, senón que era unha reflexión xenérica. Antes dicía que decidíamos en que votar, pois vamos votarlle a favor a súa moción, porque, insisto, eu, en todo caso, intentamos ser o máis constructivos posibles no razonamento que fixe na anterior intervención. 3 minutos o vocero do Partido Socialista. Ben.
Xa vexo que a intención deste equipo de goberno que lle sediantei ao inicio deste debate non vai na línea, non vai na súa línea. Eu entendo que ustedes podan estar en desacordo co que se planteou, porque cando ustedes presentaron a moción non xa tiñamos resolto eso que usted poñía por diante na súa moción. Dicía usted dos concellos do PSOE. Eu, nesto que lles acabo de ler, aquí está concellos de distinto color político. Se vamos aos do PP, temos no Concello de Pantón 127, no de Villalba 268, no de Valeira 76, no de Abadín 372, no de Friol 300.000 euros, no de Vilalba outra vez 72.000 euros. Eu non sei porque usted está dicindo que nosotros que invertimos máis nos concellos do PSOE. Ademais, voulle dicir unha cousa. As carreteras da Diputación non lle son cousa dos concellos. A Diputación ten que manter a súa rede de estradas para que os concellos teñan os mellores servicios posibles por onde discurran esas estradas. Si isto atendemos aos criterios que nos viñemos priorizando neste momento, e que antes lles expliquei, eu non falaba de habitantes cando falei dos concellos ou das estradas. Eu falaba de anchos de vía e falaba de densidade de tráfico. Non é o mesmo unha actuación nun ancho de vía de 5 metros que unha actuación nun ancho de vía de 7 metros. Si ben é deseable para toda a rede provincial que teñamos aglomerado en toda a rede provincial, tamén é evidente que temos que facer un traballo de mantemento das estradas en tanto en cuanto a capacidade presupuestaria da Diputación non chegue hasta o final desas estradas podendo aglomeralas. Iso implica que teñamos que bachear, que teñamos que regenerar, que teñamos que facer limpieza de cunetas e, por suposto, atender aos criterios técnicos dese magnífico equipo de técnicos que traballa a Reo, que está ali no Departamento de Vías e Obras, para que teñamos como resultado, ao final, a pesar dos inconvenientes que usted me falaba tamén do tema dos desbroces, non creo, se non fora a oportunidade política tamén das eleccións, que esos autocares que dicen, ou esas asociacións que moitas veces somos os políticos os que andamos por detrás para que se manifesten dunha determinada maneira as que protesten en contra do que se está facendo. Eu digolle que non sei se me ficen ca área senón. O que si lle digo que puxen a mellor voluntad desde que entrei na área para que os problemas da rede provincial se solucionaran. E voulle dar máis datos. Dos 350.000 euros que hai por zona, das 8 zonas que hai de conservación, dedicáronse 100.000 euros á regeneración das vías desa zona. 50.000 euros á limpieza das obras das cunetas e das tajeas tamén desas carreteras. E cos 350.000 euros co resto hai que acometer as obras de mantemento e reservar o necesario para poder facer frente á vialidade invernal, etc. Eu creo que nos que estamos a falar dunha cousa que realmente é transparente, que é un traballo que se fai motivado precisamente pola necesidade que ten as vías en sí mesmas e non polo color político de quen nese momento goberna un concello. Eu poderíalle dicir que, durante a súa etapa de goberno, eu, como son de espírito conciliador, non vou entrar aquí nunha confrontación nin en demagogias que non nos levan a ningún lado. Eu creo que o planteamiento que ten o Departamento de Vías e Obras é o suficientemente claro, é o suficientemente responsable e é o suficientemente objetivo para que ustedes isto o tomen en consideración e simplemente, se ustedes queren, como lles propoñía eu neso, que haxa nesa comisión política se evalúe o que se debe facer e o que non se debe facer, o que debe priorizar en tema de vías e obras son precisamente os criterios técnicos para que ao final teñamos unha estrada, unha provincia que as estradas ao servicio dos ciudadanos e que nos leve a bon porto nesta legislatura. Se houbéramos tido unha dotación presupuestaria máis amplia, eu asegúrolle que a amplitud das obras que nosotros acometésemos tamén iba a ser moito máis amplia. Así que, desde logo, eu sinto que ustedes non entren por esta enmenda que eu lles presentei, pero, a nosa
a nosa postura é esta e ustedes, bueno, pues, son moi libres de votar como deseen. Un minuto do voceiro do Partido Popular. Mire, o espírito conciliador e a boa fe que se presume en todos os deputados hai que demostralo. Aparentemente, na primer mes, no segundo mes, no terceiro mes, eu non digo que teñamos que trasladarlle ese nivel de exixencia ou ese casi acoso que nos trasladaron vostedes en 3 meses ou 4 que tivemos de goberno, non? Como ve, nos deixamos traballar. Non coincideu cas eleccións, coincideu co inicio do curso escolar, que tamén é unha data bastante importante a hora de ver como están as vías por onde pasa o autobús. Precisamente, cas asociacións de padres, eu creo que merecen o maior respeto, porque iso é máis porque non foi ver a estrada, senón non faría esa valoración. O que está claro é que este grupo, tendo en conta que a medida que pasa o tempo, ustedes, o seu grupo político, non acaba de chegar ao entendemento, non é circunstancial solo o de Lugo, obviamente estamos vendo que o seu partido pasa por maiores problemas máis alá da nosa provincia, que nos, desde logo, non está dentro das nosas prioridades arranxar. O que sí nos estamos esforzando é intentar que a institución se vexa afectada no mínimo posible, non? E que pretendemos con estas iniciativas? Pois que con traballo, os deputados responsables de cada área, de todos os grupos políticos, traballen e veñan cos deberes feitos. E cheguemos á institución do Pleno, ao órgano do Pleno, cun acordo en donde, aínda que haxa un mínimo debate, pois haxa unha cordialidade. Niso estamos traballando desde os orzamentos, porque creo que non lle facemos ningún favor á institución e tampouco é o que nos demandan os veciños. Por iso lle traslado todo isto. A súa proposta pareceme moi ben, eu incluyo ya, ademais, na nosa. Vostede pareceme ben, responsable e, ademais, respetuoso institucionalmente que veña a esa comisión cunha proposta. Que na vai traer senón? Tena que traer vostede, que é o deputado responsable. Agora, o que temos que intentar entre todos é imprescindible, ademais, interiorizar esa forma de traballar, que vostedes son un goberno en minoría e que precisan unha forma de comunicarse con todos os grupos políticos responsable e transparente. E se vai nesa línea, insisto, como acabamos de demostrar nesta sesión plenaria, e moitas outras, porque hai que decir que detrás de cada acerto sempre houve unha actitud colaboradora do grupo que represento, senón ben sabe tamén vostede que non iba a salir adiante, e neste caso tamén salirá. Que aquí vostede citou as 3 obras dos 3 concellos que foron no plan de obras e servicios e a maiores deso está o resto. Sí, que as cifras, precisamente por iso, non as poñería nos medios de comunicación porque calquer persona con unha calculadora vería a discriminación. Pero tamén non entendemos. Vostede é normal que tamén tome as primeiras decisións nesa línea. O que sí lle decimos que hai que correxilos para a seguinte e que hai que ter unhos criterios obxectivos que se os ten este grupo, esta provincia, descoñéceos. Por descoñecer, hasta parece que o descoñece o que foi o seu socio de goberno ata ante de ayer. Así que creo que ese exercicio de transparencia nos vai a vir moi ben a todos. A provincia o verá, ademais, con vos ollos e será sempre en beneficio dos nosos concellos, non dos alcaldes, dos nosos concellos e dos nosos veciños. Se vostede quere sumala, que seña unha enmenda de engádega, dicindo que a esa comisión vostede se compromete, que ademais o valoro moi positivamente, que asuma ese compromiso de aportar xa un programa de actuación que someteremos a debate e a deliberación nesta comisión, pola nosa parte non hai ningún problema. E se non o acepta, pois eu non lle dou uso da palabra, que o presidente é o que ten que autorizalo. Sí, que ademais saberá tamén vostede que o parque móvil vai a primeiro aos concellos que non foi nunca, os nosos concellos van a ser os principales beneficiados, así que como non vamos a estar a favor, encantados desa aportación, non? Así que... Usted, cando estuvo gobernando, pois fixo 3 partes do mismo. Non adscrito, mandalos a donde nunca foron. Sí, daquela mesma, sí. Quero aclarar que o parque móvil non era competencia deste diputado. Pero, bueno, como se o fora, se hubiera sido, hubiera asumido as decisións como asumín todas, repito, e seguiré asumindo. Gracias. Se aceptan a emenda ou
usted acepta a emenda e se non pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a emenda. Punto número 10. Moción Queda aprobada a moción con esa emenda. Moción do Grupo Provincial Popular para poñer en marcha o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial e para asinar convenios de colaboración cos clubes de piragüismo da provincia. Moi bons días a todos. Traemos a este pleno unha moción para poñer en marcha o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial e para asinar convenios de colaboración cos clubes de piragüismo desta provincia. En base á seguinte exposición de motivos. Recentemente, o lucense Cristian Isaac Toro, proclamado campeón olímpico na proba de K2 200 metros nos Xogos de Río de Xaneiro 2016, recibiu a insignia de ouro da excelentísima Diputación Provincial de Lugo, distinción que ven a recoñecer a súa incuestionable trayectoria ao longo dos últimos anos. Así mesmo, o palista asinou no libro de ouro da provincia, no que deixou constancia do seu agradecemento a esta institución polo apoio recibido. O piragüismo sempre tivo unha gran importancia na nosa provincia. Entre as súas figuras máis destacadas, cabe citar o dous veces medallista olímpico Luis Gregorio Ramos Misioné, Ángel Villar Chilares e Pedro Cuesta, que participaron nos Xogos de México en 1968. Tamén se pode citar a outros piragüistas como Perurene Valledor. E cabe destacar, entre outros moitos, a Tania Fernández, participante en varios europeos sub-23. Para a práctica deste deporte existen 6 clubes na provincia a nivel de competición que contan con palistas federados, 2 na cidade de Lugo, o Club Fluvial e a cidade de Lugo, un en Viveiro, un en Foz, un en San Ciprián e outro en Ribadeo. A provincia de Lugo é, dende hai moitos anos, un referente nesta disciplina. E non cabe dúbida que en parte a isto contribuiu a Escola de Piragüismo posta en marcha pola Diputación e o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial, que funcionou dende o ano 2003 ata o ano 2007, ano do que o Goberno provincial bipartito decidiu pechalo de xeito unilateral. O Executivo provincial opta, a partir dese ano, por facer unha encomenda de xestión a través de Suplusa para que se encargara da xestión do personal da Escola de Piragüismo, así como do mantemento das súas instalacións, tanto no propio edificio como na propia contorna, cun orzamento aproximado anual de 50.000 euros, limitando na práctica a actividade da escola, que pasou a consistir na impartición de cursos únicamente durante o verán. O Grupo Provincial Popular cree que é convinte que a Diputación Provincial de Lugo, a marxen de continuar utilizando instrumentos tales como a convocatoria de axudas, contratos de patrocinio ou becas para dar maior e mellor cobertura ás actuacións deportivas na nosa provincia, debe poñer de novo en marcha o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial e colaborar cos diferentes clubes da provincia de Lugo. Por elo, coa experiencia e coas infraestructuras necesarias na zona dos Robles, coas que conta o Grupo Provincial Popular, eleva ao Pleno da Diputación esta moción para poñer en marcha o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial e para asignar os convenios de colaboración cos clubes de piragüismo da provincia citados, en base aos seguintes acordos. Primeiro, que a excelentísima Diputación Provincial de Lugo poña en marcha novamente o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial, que a excelentísima Diputación Provincial de Lugo asine convenios de colaboración cos diferentes clubes de piragüismo da provincia, contribuindo económicamente cos mesmos, coa finalidade de que estes fomenten o piragüismo de base entre os mozos e as mozas, que logo pasarán a integrar o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial. E, por último, que o orzamento na excelentísima Diputación Provincial de Lugo para o ano 2007 se teña en conta os recursos económicos necesarios para levar a cabo os anteriores acordos. Ben, na nosa corta etapa no Goberno provincial, e polo que o deporte se refire, decatámonos que 2 son os deportes que podíamos considerar como de referencia na provincia, especialmente se cabe na capital, onde reside a terceira parte da súa población. O baloncesto, do que teremos a oportunidade seguramente de falar noutros plenos, e o piragüismo, deporte que ano tras ano incrementa as súas licenzas. Para a presentación desta moción, o primeiro que fixo o Grupo Popular Provincial foi poñerse en contacto cos deportistas e responsables dos clubes. Entendemos que debemos dar un paso máis e poñer en funcionamento o Centro de Piragüismo de Tecnificación Provincial como algo noso, colaborando estreitamente cos diferentes clubes da provincia.
Unha vez que se coñece a iniciativa deste grupo, coa presentación desta moción, por parte da área de deportes convócanse reunións cos clubs da provincia cara á xestión da escola provincial. Este grupo, en todo caso, congratúlase de que a súa iniciativa sirva para desbloquear a situación. Pero esta solución era precisamente a que nós propoñíamos aos clubes hai un ano en este estado de cousas, aínda que sexa desde unha posición oportunista e de deslealtade institucional, claramente, pois, en todo caso, vamos a apoiala. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, por parte do Partido Socialista. Moi bons días a todos e a todas. Hai unha serie de cuestións que hai que precisar. Con todos non deberon de falar porque hai 7 clubes de piragüismo, non 6, na provincia. Independentemente de eso, en aras de ser construtivos e de chegar a acordos entre todos os grupos políticos, é certo que dende esta área, dende que eu son diputado, se le van a facer unha serie de actuacións e no eido do piragüismo fundamentalmente os contactos con diversos clubes, incluída a propia Federación Galega de Piragüismo, co obxectivo de chegar a un acordo. Coincidimos en que probablemente todo é mellorable, en este caso na Escola de Piragüismo tamén é mellorable. A proposta que se fai a través desta emenda que nos presentamos está consensuada con estes 7 clubes de piragüismo que hai na provincia e o que persegue fundamentalmente é non exactamente irnos a un centro de tecnificación, porque ten unha clara explicación, é que un centro de tecnificación a día de hoxe teñen unhas certas dificultades para valorar obxectivamente cal é a demanda real que hai de posibles palistas susceptibles de ser xa auténticas promesas. De maneira que a nosa proposta é un paso intermedio que implica unha reserva de crédito para o ano 2017, unha vez finalizando esa encomenda de xestión que hai con Suplusa, a favor dos 7 clubes da provincia para que eles sean os que xestionen directamente as actividades que se envolvan na Escola de Piragüismo e non só as actividades. Como ben se di aí nesa emenda, tamén se establece a mellora das instalacións, a adquisición de novo material e equipamento técnico, a posibilidade de contratar monitores e adestradores neste eido, así como tamén facilitar o aloxamento aos posibles candidatos a ir mellorando, a ir progresando nesta disciplina deportiva. Dicir que, insisto, isto é un paso intermedio, porque incluso a propia lei do deporte fala que os centros de tecnificación claramente no que atingue a deportistas de alto nivel competencia da Administración Xeral do Estado, en todo caso en colaboración cas comunidades autónomas. É certo que as entidades locais poden poñer en marcha centros desta magnitude, pero como no caso de Pontevedra, por exemplo, que é un centro de referencia, hai unha colaboración intensa da Xunta. Por eso nós, outra das cuestións que, aparte de cuantificar en 85.000 euros esa partida no orzamentaria de cara aos orzamentos do próximo ano e que haberá que empezar a debater, tamén propoñemos instar a Xunta de Galicia, dado que é como moi ben decía o diputado do Grupo Popular, un dos deportes que máis éxitos colleitou para esta provincia, tanto olímpico como campeonatos do mundo, pois a que, como di a propia lei do deporte, tampouco hai nada que impida que colaboren con esta actividade deportiva e incluso podan financiar de alguna maneira ou chegar a algún acordo con estes clubes de piragüismo para convertelo nun centro de promoción e de desenvolvemento desta disciplina nesta provincia. Tamén me gustaría engadir que non é de todo certo que non é certo en absoluto que a escola este pechada. Pódese cuestionar o mellor durante este tempo o tipo de actividades que se viñan facendo, que o mellor, agora con esta proposta, que eu creo que máis ou menos é consensuada, se pode mellorar, e a idea é mellorala, pero dende logo, todos sabemos que a maior parte dos clubes de piragüismo utilizan a escola de piragüismo, de que actualmente está aberta
e que, sobre todo, tamén se realizan actividades como visitas a centros escolares, a institutos, e incluso se colabora con outros clubes de outras provincias que desexan ter as súas piraguas no centro, nos distintos hangares. E, eu creo que, de algunha maneira, con certa claridade, este é un pouco a proposta do Grupo Provincial Socialista, de acordo coas necesidades e como punto de partida para ir engrosando e mellorando a calidade da escola de piragüismo. 6 minutos o portavoz do BNG. Moi bons días. Despois de escuitar as dúas intervencións, tanto a proposta feita polo diputado do Partido Popular como a proposta de emenda de sustitución feita polo delegado de Deportes, eu creo que feita con moi bon criterio, sabe do que está falando, obviamente non sabe tanto do que está falando o diputado do Partido Popular cando elaborou esta moción. E digo sin ningún tipo de acritude, non? Fálase aquí dos anos 2003 e 2007. Podenlle preguntar a traballadores desta Diputación ou a traballadores de Suplusa, que eran quen tiñan encomendada esa xestión, como deixou o Partido Popular esa escola de piragüismo que non se podía entrar nela. Non se podía entrar nela. Foi o primeiro que fixemos cando tuvemos responsabilidades de goberno. Aí están as probas, me remito, non ten máis explicación. É curioso tamén que por parte do Partido Popular, de quen fixo hora de portavoz do Partido Popular, vennos a dicir o que todos sabemos. Desde logo que o piragüismo deulle medallas a Lugo, medallas olímpicas, e os nomes sabémolos todos. Non hai máis que ir á Wikipedia, pero os que nos gusta o deporte, pois os conocemos. E conocémolos personalmente a eses que foron medalla nas Olimpiadas, non? E tamén conocemos os clubes da provincia polo seu nome. O de Ribadeo, por certo, lle digo que se chama o Clube Altruán, e o de Foz chamase o Club Callá, porque aquí dice que hai un club en Viveiro, outro en Foz, outro en San Cibrao, outro en Ribadeo. Eu creo que tenen entidade propia polo traballo que están facendo, e polo menos merécese que se diga o nome deles aquí. Eu creo que é o primeiro, non? Desde logo, usted sendo da Mariña, conoce o nombre dos de Lugo e non conoce o nombre dos da Mariña, tamén. Non sei, non lle debe gustar moito o deporte nin o piragüismo. Eu digolle que sí, que son un fan do piragüismo, aínda que non o practico. O que non practica é o meu compañeiro que está aquí, que é un gran deportista e piragüista tamén. Claro, esquécense nombres, como a Xoel García, como a Julio González Mantilla, Nacho González Mantilla, Sergio Rubio, como a Fran Rubio, probablemente non nos conoza. Pois sabe de onde saliron eses rapaces? Que están nos clubes Cidade de Lugo, están no Club Calla de Foz. Sabe de onde saliron? Pois saíron da Liga Provincial de Piragüismo, que cando entramos a creamos, cando tuvemos as responsabilidades de goberno durante eses anos. Desa Liga Provincial de Piragüismo, usted falaba do aumento de licencias. Sabe por que houve aumento de licencias? Pregúntelle aos clubes, se reuniu algunha vez con eles. Porque había unha Liga Provincial de Piragüismo que se creou desde aquí, chamada Copa Diputación de Piragüismo. Gracias a eso había competitividade, podían competir entre os 6 clubes da provincia, senón tiñanse que desplazar a outras provincias, tiñan que ir a Coruña e tiñan que ir a Pontevedra, e no deporte, para que haxa fichas, para que seña deporte, desde logo que ten que haber competicións, que foi o que creamos. E con eso tamén lle dábamos axudas aos clubes, que se repartían pois con un baremo aprobado por todos os clubes conxuntamente co correspondente delegado de deportes, onde se repartía en función dos éxitos acadados, medallas acadadas e do número de padexeiros de cada clube. Todo sempre dialogado e razonado nunha mesa. E suscribo totalmente o que acaba de decir o delegado de Deportes a respecto do que é un centro de tecnificación.
Un centro de tecnificación, desde logo que non recolle nenos de 8 ou 9 ou 10 anos. Todos os clubes que hai na provincia de Lugo sí que recollen a eses nenos, excepto algún, a mellor hai algún que non recolle, pero creo que 5 polo menos fan esa labor tan importante. Por lo tanto, do centro de tecnificación, aparte que desde logo que aí teria que haber pois un respaldo moi grande da Xunta de Galicia, como ben dixo antes o delegado tamén, eu creo que con esta emenda de sustitución que presenta o delegado de Deportes, creo que ademais polo que dixo se reuniu tamén cos clubes, polo cal o felicito, porque algo que tamén viñamos facendo durante todos estes anos, se os clubes, desde logo que están de acordo con isto, pois felicitarnos, desde logo que antes ou despois aquí, desde logo, van salir grandes figuras do piragüismo, entre outras cousas, pois polo traballo que se está facendo e que creo que se vai seguir facendo. 3 minutos ou 6 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí. Vamos a ver. Vamos a aceptar, lógicamente, a emenda, porque unha vez que está consensuada por parte do Grupo de Goberno e os diferentes clubes de piragüismo da provincia, pois nada temos que decir. Básicamente, congratularnos o que repetín antes, congratularnos que esa nosa iniciativa dá a sensación de que, de alguna maneira, pois puxo en marcha, digamos, esta gestión. Como temos coñecemento por parte por lo menos de parte dos clubes, de que efectivamente este acordo é satisfactorio para ambas partes, non temos ningún inconveniente, lógicamente, en apoialo. De todas maneiras, sí me gustaría deixar constancia de que un piragüista do nivel de Tito Valledor, nun acto aquí na Deputación, constame que lle deu as gracias a Cacharro, o expresidente desta institución, o día da recepción da medalla, lógicamente, polo apoio recibido a través das escolas de piragüismo de Lugo. É significativo, en todo caso, non? Entón, parece chamativo, resulta chamativo, despois do que dice Tito Valledor a súa intervención, de que o Partido Popular, na súa etapa do 2003 ou 2007, non fixeron a gestión das escolas deportivas. Pola miña parte, nada máis, apoiamos, evidentemente, esta emenda nos términos en que está redactada. Non sei se hai máis debate, se non pasamos á votación. 3 minutos. Engadir, agradecer a aceptación por parte de los grupos deste. Bueno, creo que independentemente do que estás a dicir, isto lévase falando cos clubes antes do que dixo Tito, xa dende o mes de xullo, porque creo que a tendencia natural dos 3 deputados de deportes que leva habido nesta legislatura foi esa, e creo que é un auténtico garante de xestión e, sobre todo, un exemplo de sinerxia e de bo funcionamento de capacidade de 7 clubes da mesma provincia, da mesma disciplina, que teñan esa capacidade de entendemento. Unha das cuestións que valoro, e xa adianto que tamén vai ser unha tendencia dende esta área, facilitar sinerxias e fomentar sinerxias entre distintos clubes de distintas disciplinas deportivas. Por outro lado, tamén cabe sinalar que este ano o compromiso co piragüismo máis aló desta axuda de cara ao ano que ven para que eles collan as rendas é indiscutible, porque o compromiso é de case de máis de 200.000 euros. Hai unha cuestión que tamén está pendente, como é unha colaboración co Club Calla de Foz, se colabora co resto de clubes da provincia, tanto en tema de subvencións nominativas como no feito da concurrencia competitiva na que todos participan. Eu creo que o esforzo que está facendo esta Diputación ven facendo xa dende hai tempo é de alguna maneira incuestionable. Considero que así debe de seguir sendo. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Nada, simplemente para decir que nós sempre tuvemos
temos e vamos a ter en conta pois as opinións de todos os presidentes de todos os clubes. Cada presidente pois pode ter a súa opinión e dar as alabanzas a quen queira, pero para nós tanto temos en conta a opinión de Fefo como a de Alberto, como a de Martín, como a de Tito, en definitiva a de todos os presidentes dos clubes, e desde aquí pois queremos tamén felicitalos polo traballo que están facendo, que non é nada fácil, é un deporte pois que leva a nivel de infraestructuras e de traslado das embarcacións, algo que fan prácticamente entre directivos e familiares, é algo que non se ve, é un deporte pois que moitas veces non goza dos espacios que tiña que ter en todos os medios de comunicación e, sin embargo, é o que máis éxitos nos dá. Nada máis. Un minuto, Cero do Partido Popular. Non, nada máis, simplemente felicitarnos por esta iniciativa que, de alguna maneira, pois, ven a poñer en marcha, ou se quere darlle un pulo máis a este deporte, pois, benvido sexa. Nada máis, moitas gracias. Ben, penso que é unanimidade, non? Que a emenda de Pablo, neste caso, e aprobamos a emenda según a presentou o diputado Pablo, de Deportes. Asunto número 11. Moción do Grupo Provincial do BNG para a execución das obras de reparación e mellora da estrada Airíos Momán. 6 minutos o... No, señor presidente, unha cuestión de orden. Vamos a ver, na anterior pleno de xullo, non sei se recordan, eu o pouco que recordo é que nos tempo que levo en política, que bastante, ningún grupo pediu nunca que quedara unha moción sobre a mesa, sempre era a petición ou a proposta do presidente. Con sorpresa vin que o Bloque Nacionalista Galego pedía que a moción deste diputado non adscrito quedara sobre a mesa. Por iso, con uns argumentos que usted aceptou. Por iso, creo que agora, cos mesmos argumentos, e permitíndome que parafrasee e lea incluso textualmente o que dice a acta do dito polo señor Ferreiro, pois, obviamente, eu pido que esta cuestión quede sobre a mesa. Porque esta moción ten unha cuestión de formas. Ten unha serie de cuestións que son de calado importante, que afectan os orzamentos. Base principal para rechazar o debate da miña. Co cal eu creo que é un pouco ridículo, se me permiten, poñernos a debater algo sen ter os informes económicos. Por tanto, pódese tratar, pero non vai ter moito sentido. Eu, por suposto, como diputado, pido que quede en riba da mesa, dado que necesita informes técnicos imprescindibles, tanto económicos e, sobre todo, porque pode haber puntos de dudosa legalidade. Por todo, lo solicite que quede sobre a mesa ata que haxa todos os informes para poder decidir en consecuencia. Nada máis e moitas gracias. O presidente decide. Como se vai explicar despois, xa estaba a parte del presupuestado e eu creo que non ten o mesmo sentido, que non é a mesma cousa que no anterior pleno. Parte desta carretera xa se empezou a arreglar e, por outra parte, está presupuestada este ano. Que se arregla sin cartos? Arréglase sin cartos? Non, digo que está presupuestada xa parte deste ano. Xa estaba con a intención de meterse. Non, era simplemente por saber. Non. 6 minutos o voceiro do partido do BNG. Sí, entonces seguimos coa moción adiante. Desde logo que urxencia ten esta estrada, porque a situación na que está, eu creo que unha gran parte de diputados e diputadas probablemente a coñezamos ou polo menos nos temos achegado ali en máis dunha ocasión. Esta moción é unha bella demanda dos veciños de Xermade e do propio Concello de Xermade, pois hai acordos plenarios unánimes xa desde o ano 2004 e 2005 a raíz de iniciativas do BNG nese Concello. A mellora desta estrada Airíos Momán é, polo tanto, unha bella demanda que xa entre os anos 2003 e 2006 se presentaron iniciativas tamén no Parlamento Galego e nos Concellos de As Pontes, a Xermade, apoiadas tamén por entidades veciñais,
solicitando melloras nas diferentes estradas dos términos municipais, entre as que figuraba a Lugo 2204, as Pontes Momao, polo seu carácter estratégico tamén que ten de conexión coa A6. Desde logo que houbo moito debate a respecto desto tamén no Parlamento de Galiza, porque para aquí se van destinar fondos do IRCM, do Instituto para a Reestructuración da Minería e do Carbón, e en infinidade de veces preguntas que temos feito no Parlamento de Galiza, pois pasaban a responsabilidade ás Diputacións da Coruña e a Diputación de Lugo, nos tramos que lles corresponde a cada unha. No plan do carbón xa 2006-2012, para o período 2007, figuraban 200.000 euros, 80% por parte do Instituto da Minería e do Carbón e 20% da Xunta. En xullo do 2008, as Consellerías de Política Territorial e Innovación tamén asinaron un acordo de colaboración por valor de 200.000 euros. O proxecto de construción que leva por título o acondicionamento das estradas provinciais dende o polígono dos Eiríos, nas Pontes a Momán, foi aprobado o 14 de setembro de 2010 con un orzamento de adxudicación de 143.780 euros. E tamén sabemos, desde logo, así nos comunica o Grupo Municipal do BNG de Xermade, que en maio de 2015 o actual alcalde de Xermade presentou a petición de cesión voluntaria de terreos afectados por esta estrada, tanto municipais como particulares. Posteriormente, a Diputación arranxou, creo que, 2 kilómetros. A comenzos do verán de 2016 tamén a Diputación da Coruña aprobou o arranxo do tramo da zona da provincia da Coruña, a DP 7001, pertencente ao Concello das Pontes. Tamén na relación que leu o delegado de Vías e Obras, creo que aparecía a Lugo P 2204 nas previsións. Desde logo que é urxente. No mes de agosto, pasei por ela desde o mes de agosto, reconozo que non volví, perdón, de setembro, a principios de setembro, e desde logo que para un coche que seña moi baixo ten que facer zigzag para poder pasar en moitos sitios. Por eso decíamos que si era urxente e, desde logo, que non íbamos a deixar sobre a mesa esta moción polo problema que supón para todos os veciños e as veciñas. 6 minutos, diputado non escrito. O voceiro do PSOE. Bueno, novamente volvemos a entrar no tema que xa escoitamos no debate da moción do Partido Popular. Non sei se ten sentido afondar neste tema. O proxecto está aquí, o proxecto vai ir, se non vai na Xunta de Goberno deste viernes, vai ir na próxima Xunta de Goberno. E, bueno, ten dotación presupuestaria. Eses 2 kilómetros que foron os que se conseguiron, porque dada a premura de ejecución precisamente de reparación desa vía, esa vía ensanchouse no seu primeiro tramo, vaise ensanchar neste segundo tramo, e faltaban aí, por parte dos titulares dos terrenos, pois algunha firma. Neste momento xa se conseguiron e vaise a cometer este proxecto próximamente. De todas maneiras, gustaríame decir aquí que bueno, xa veo este pleno en máis ocasións, a carretera de Momán ás Pontes, incluso Clero se dedicou a rezar no medio da carretera, dícese porque había baches. Bueno, pois nós tamén entendendo que temos que velar pola seguridade dos ciudadanos, digamos que esa carretera tiña reductores de velocidade incorporados, dado que quen rezaba nese momento no medio da carretera non tiña permiso para cortala. Así que instaría desde aquí ao clero que se dedique máis ben aos rezos e atender á Iglesia e o tema das carreteras que lles deixen ás institucións que realmente é a quen lles corresponde. Así que vaya desde aquí pois tamén esa reflexión sobre a intervención de distintos órganos alleos en cousas que non son da súa incumbencia.
Por outro lado, é lógico que a Diputación Provincial atenda as demandas dos veciños na medida do posible. Desa maneira, nós, sendo escrupulosos nese sentido, pois aquí está o proxecto e ejecutarase próximamente. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, moi bons días, señor presidente, señores diputados e diputadas. Ben, decir que o Grupo Provincial do Partido Popular sempre estivo e estará a carón dos veciños e defendendo as súas necesidades alá donde sexa en toda a provincia. E, lóxicamente, non vai ser, en este caso, distinto e apoiaremos a moción presentada polo BNG, aínda que, por decirlo suavemente, califiquemos como unha moción oportunista, porque xa é unha bella demanda tanto do Grupo Provincial do Partido Popular como por parte do alcalde, o anterior alcalde do Concello de Xermade e dos veciños de Xermade. E, cando menos oportunista, porque é presentada por un grupo político que ata fai pouco tempo compartiu labores de goberno e responsabilidades de goberno co Partido Socialista. E lémbranse vostedes, quizáis agora en este momento, de que existe o Concello de Xermade, de que existen os veciños de Xermade e que os veciños de Xermade teñen unha estrada que é titularidade provincial e que debe ser responsabilidade da Diputación Provincial a súa conservación, pois lémbranse agora. Curiosamente, cando deixaron vostedes a silla da moqueta e descenden a bancada terrenal, pois atopan vostedes que os veciños de Xermade teñen esa necesidade. Será que, ao mellor, desde esa bancada se ven mellor as cousas distintas que dende a silla da moqueta. Ben, como ben saben, pois, os que somos alcaldes, gracias á vontade dos veciños, sabemos ben o que é manter a rede viaria municipal e mantela en boas condicións. O esforzo que nos custa. E tendo en conta eso e que aqueles concellos que se agrava, que donde goberna o Partido Popular e que sufrimos durante 9 anos no que gobernaron vostedes a Diputación Provincial en conxunto, a discriminación en canto ao mantemento da rede viaria provincial dos nosos concellos, donde prácticamente non se tivo en conta e se desviou esa atención aos concellos donde goberna o Partido Socialista e o BNG, pois con maior dificultad todavía, non? E a maiores desto, pois lembramos aínda o anterior presidente desta institución, o señor Besteiro, acostumado a dar publicidade a grandes proxectos que despois non se leva a cabo, pois xa no 2014 anunciou un orzamento de 600.000 euros para acometer a reforma desta estrada e a día de hoxe aínda non se levou a cabo. Lóxicamente, pois, tendo en conta como actuaba o señor Besteiro, pois, e lembrando un pouco o seu proxecto estrelo como é o Centro de Recría e que xa tamén no ano 2015, en víspera das eleccións municipais, anunciou tamén a apertura dese centro e estamos rematando o ano 2016 e tampouco non se levou a cabo, agardemos que en este caso si xa conta cun orzamento, pois lóxicamente os veciños de Xermade dispoñan de unha estrada en condicións axeitadas que comunique Momán con as Pontes. E nas mesmas condicións en que está abordada xa por parte da Diputación Provincial da Coruña, que se actuou con bastante máis dilixencia que está a actuar a Diputación Provincial de Lugo. Así, pois, entón, demandaría do BNG pois que agora que están na oposición e están nesta bancada, pois empezan a decatarse, darse conta de como actúan os seus ex-socios de goberno, pois empecen a exixirlle responsabilidades á hora de manter a rede viaria provincial ao longo de toda a nosa provincia. Tres minutos o vocero do BNG. Pois, en primeiro lugar, dirixirme desde logo que o delegado de Vías e Obras, agradecer pois os datos que puxo en riba da mesa, neso coincidíamos todos que era necesario e que, bueno, que tramo a tramo, con máxima urxencia posible, pois, en a medida das posibilidades, se vai facendo. Decirlle ao diputado do Partido Popular que dámonos conta de como actúa a Xunta tamén.
non só a Diputación, non só os concellos, dámonos conta de como actúa a Xunta, porque a estrada Cabreiros-Momán creo que é de titularidade da Xunta, me parece, e o proxecto leva feito desde a época do bipartito. Está nun estado lamentable. Iso é a responsabilidade da Xunta. Dámonos conta de todo, ou de casi todo, porque na oposición dá tempo a ver máis cousas. Dá moito tempo a ver máis cousas. Eso que somos dous, nada máis, aquí, pero vemos as cousas. E ustedes ás veces miran para outro lado, como, por exemplo, nesa estrada. Eu xa teño dito moitas veces en moitos debates desde o ano 2007 para aquí, cada vez que salía o tema da rede viaria. Claro, ustedes, o Partido Popular, tiñan o seu coto privado aquí, o señor Cacharro tiña o seu coto privado durante 24 anos e empezou a facer carreteras por todos os lados. Tiña o seu xestur particular, tiña os seus chiringuitos particulares, os chiringuitos que montaba o Partido Popular. Enchémonos de carreteras, máis de 4.000 kilómetros de estradas, que desde logo que eso non se sostén. E moitas delas que tiñan que ser de titularidade da Xunta, como unha que vai conocer ben o señor Quinzo, que é a Trabada Barreiros. Esa ten entidade suficiente, que son 20 kilómetros, que conecta a Trabada coas praias de Barreiros, tiña entidade suficiente polo tráfico que ten unha intensidade media diaria altísima para que fora da Xunta. Pero non, aquí duplicando esforzos, duplicando inversións. Foron vostedes durante 24 anos os que fixeron que a provincia de Lugo seña unha das que máis rede viaria provincial ten. Eso tuvémoslo claro, e desde logo que o BNG sempre o defendeu, transferir, pois, na medida que se poidera, pero con firmeza e con axilidade, a Xunta moitas desas estradas, pero fixeron moi mal ustedes, fixeron moi mal durante eses 24 anos, porque se facían estradas a pedir de boca. En función, se conectaba dous concellos amigos carando o Partido Popular, como foi naquel caso de Barreiros e da Trabada, pois fíxose, cando tiña que ser a Xunta de Galiza. Por eso, nós entendemos que é complexo, complexísimo, manter a rede viaria provincial moitas veces ao 100%. Somos a provincia que máis kilómetros de estradas ten. 3 minutos o diputado Angelito, 3 minutos o voceiro do PSOE. Nada máis, nos, despois de expoñer o que expoñemos, despois desa inversión anunciada de 414.000 euros nesa estrada, nos o que nos queda, independientemente que entendésemos que a moción pois, xa non há lugar neste momento, nos apoiaremos a moción do partido do BNG. 3 minutos o voceiro do PP. Ben, brevemente, si me aledo que diga vostede que ve mellor as cousas desde a oposición. Non sei por que tanto empeño en chegar ao goberno se están mellor desde a oposición e defenden mellor os intereses dos veciños dentro da oposición. O sea que, sí. Ben, é dicirlle que, xa yo dixen antes, os que temos responsabilidades nos gobernos municipales e revalidamos eses gobernos, lóxicamente é porque atendemos a nosas responsabilidades e non nos escudamos en decir que non mantemos a rede viaria municipal porque non nos axuda outra administración ou que outra administración debe facelo. Pois cada administración cada pau ten que aguantar da súa vela, cada administración ten que acometer a reparación da súa rede viaria municipal e a Diputación, como non, debe facelo. E levan os veciños de Xermade agardando moitos anos, e xa digo, e con anuncios e compromisos, e esperemos que desta vez sexa definitiva, cando había un orzamento inicial tamén de 600.000 euros, agora xa está reducido a 400.000, no seu momento Besteiro e o portavoz no Concello de Xermade anunciaron públicamente, así está recollido nos medios escritos tamén, unha reducción de 200.000, o sea que ao final non sabemos cal é a cantidade nin a reparación que se vai a facer. Pero sí me gustaría que a reparación que se faga, esa estrada se faga en condicións axeitadas, con cesión dos terreos suficientes para que teña unha anchura suficiente e eliminación de curvas para que sexa unha estrada en condicións axeitadas para as persoas que discurren por ela. Moitas gracias. Un minuto para rematar. Pois nada máis, felicitarnos e felicitar desde logo que os que sufren, que son os veciños e as veciñas de Xermade, que isto se vai a empezar xa, polo que se dixo na próxima xunta de goberno, ou mellor se leva xa esta estrada,
e facer, bueno, pois tamén coa máxima rapidez que se poida o tramo pendente que queda, nada máis. Pois entendo que hai unanimidade. Bueno, unha abstención en tal caso. Ben, pois espera, queda votos a favor, entonces. Joder, que... Abstencións, unha de Manuel Martínez e contra ningún. Queda aprobada a moción. Decimos o segundo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Deputación de Lugo participe na financiación das visitas dos escolares da provincia aos museus pertencentes á rede museística provincial. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, tamén vou intentar non agotar os 6 minutos. En todo caso, cando polas circunstancias que non veñen ao caso, deixamos o Goberno da Diputación, xa anunciaba naquel momento que a nosa oposición iba a intentar ser constructiva e que tiñamos un manual, por así dicilo, no propio acordo do Goberno que firmamos no seu momento e continuando cos plans de traballo que desde as distintas áreas que levábamos tiñamos pensado. En todo caso, isto que ten hoxe aquí a pleno era algo que estaba xa diseñado, incluso tiña xa nome e estaba bastante avanzado na parte teórica e trátase de aproveitar, por unha banda, ese feito que creo que é constatado e que estamos todos de acordo, que é a moi boa calidad que teñen os distintos museos da rede provincial, moi boa calidade, aproveitar o magnífico traballo que fan todos e cada un dos días moitos dos profesionais que están neses centros de traballo, que están a converter os museos da rede en algo máis que meros espacios expositivos. Estános a converter en auténticos centros culturais naquelas comarcas nas que están enclavados. Tamén é algo que creo que podemos compartir todas e todos, que esa calidade que teñen os museos da rede provincial non se corresponde en absoluto co coñecemento que hai deles, sobre todo na propia provincia de Lugo, incluso nas propias comarcas onde están as redes, como pode ser os museos da rede, como pode ser o Pazo de Toro en Monforte ou o Museo de Mar, nas propias comarcas existe un descoñecemento bastante grande das posibilidades, non só, insisto, como museos positivos, senón como centros culturais que teñen eses centros. Tamén é unha realidade, e tampouco nos vamos meter nas causas, nin se é axeitado ou non, que os centros educativos públicos están a ter cada vez máis dificultades para diseñar e levar a cabo actividades extraescolares. Sobre todo, como deben ser as actividades extraescolares financiadas por diñeiro público. É dicir, deben ser actividades onde non teñen absolutamente ningún custe para os nenos e nenas. Non pode ser que unha actividade extraescolar pague unha parte o colexio, por así dicilo, e os nenos paguen outra parte, porque iso levaría a que parte deses nenos non puderan ir a esas actividades, co cal, encima, estaríamos subvencionando as actividades àqueles que pertencen a familias que teñen a sorte de ter traballo a un nivel económico máis alto. En todo caso, insisto, que están a ter dificultades porque os recortes foron importantes nos últimos anos. Con esta iniciativa conseguiríamos, por unha banda, estender a cultura e o coñecemento da nosa historia, do noso país, a esa mocidade, a eses mozos e mozas, os nenos máis pequenos, que son os que máis o necesitan, ademais. Axudaríamos, como dicía agora mesmo, os centros educativos a deseñar e levar a cabo e executar as actividades extraescolares e tamén, é un obxectivo creo que moi importante, faríamos unha publicidade que de outra maneira eu creo que é impagable, que de estender o que é o contido e as ofertas, as posibilidades que dan os centros da rede museística provincial ao conxunto da sociedade, que esas mozos, esas mozas, o profesorado que os acompaña, señan auténticas correas de transmisión do magnífico traballo que ali se fai. E, por último, como postura que estamos a defender nesta legislatura de xeito continuado, é unha forma de repartir os fondos públicos, o fondo de Diputación neste caso, totalmente obxectiva. Lanzamos un plan, unha proposta, unha liña, como se queira chamar, e calquer centro público, calquer neno, calquer nena da provincia ten acceso a poder disfrutar, entre comiñas, deses proxectos, deses plans financiados con cartos públicos, neste caso, da institución provincial. Eu solicito o voto favorable a esta moción
e incluso deixo calquer tipo de detalle ou de cambios que se queiran facer en mans do propio Servicio de Cultura, se considera oportuno tamén apoiar esta moción para que, lóxicamente, cando se execute, que teñan certo marxen de maniobra que sempre se necesita a hora de deseñar un proxecto deste tipo. 5 ou 6 minutos ao Partido Popular. Bos días a todos e todas. Bueno, ao noso modo de ver, o BNG esquece que a importante fonte de coñecemento e de cultura que supoñen os museos ou a existencia dos museos non se reduce solamente aos 4 museos que son titularidade da institución provincial, senón que tamén o resto dos museos de titularidade municipal que se atopan espallados pola provincia e nos distintos concellos, pois supoñen tamén unha importante fonte de cultura e de coñecemento. Eu vou citar, entre outros, algúns como o Museo Etnográfico da Fonsagrada, o Museo Etnográfico Municipal de Quiroga, o Museo da Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba. Son exemplos de museos que son de interese e que non tería sentido financiar dende a Deputación Provincial as visitas dos escolares da provincia aos 4 museos de titularidade provincial e deixar no camiño todos estes museos dos distintos concellos que supoñen tamén unha fonte de cultura e de coñecemento importante, porque se o fixéramos así, como establece o BNG, estaríamos ao final incurrindo no erro que pon de manifesto o BNG na exposición de motivos da súa moción, cando dice, claro, o traballo realizado nestes museos, en alusión aos museos da Deputación, é máis coñecido e valorado fora da provincia que dentro da provincia. E por que pasa iso? Pasa porque, efectivamente, non se facilita a axuda necesaria para que os escolares dos distintos centros da provincia poidan acceder, en primeiro lugar, aos museos que teñen máis preto da súa localidade. Vou poñer un exemplo. Supoñamos que, efectivamente, aprobamos esta moción tal e como a plantexa o BNG e resulta que financiamos a viaxe dos alumnos dun colexio de Xermade ao Museo Provincial de Lugo. Miren, antes deso, eu creo que está o Museo de Arqueoloxía da Prehistoria de Vilalba, que efectivamente tamén se lle queda polo camiño e primeiro debe coñecer tamén este museo, entre outros motivos, porque evidentemente hai unha serie de elementos, unha serie de pezas que se expoñen nese museo e que efectivamente aumentan e enriquecen o seu coñecemento sobre como era a cultura, por exemplo, dos seus antepasados, desa zona da Terra Chá, de Vilalba e Xermade, e o que imos a facer é traelo a Lugo, a que vexa efectivamente un cadro de Tino Grandío, por poñer un exemplo con todos os respetos cara ao pintor. Eu creo que esta moción se debe de facer extensiva a que efectivamente a institución provincial participe tamén nas viaxes dos alumnos e alumnas de todos os centros da provincia a todos os museos de titularidade municipal. E, como digo, non só aos museos, os 4 museos da Deputación. Ocúrrenseme máis exemplos. Por exemplo, miren, un alumno ou alumna de Pedrafita do Cebreiro ou de Negueira de Muñiz. Traémolo a Lugo a amosarlle o que hai no Museo Provincial e non lle facilitamos a visita ao Museo Etnográfico da Fonsagrada, por poñer un exemplo que tamén ten unha serie de elementos que, efectivamente, poden ser enriquecedores en términos culturales. Por iso, como dicía, nosotros, o noso grupo, Grupo Provincial do Partido Popular, presentou unha emenda na que, efectivamente, respeta os puntos que figuran no petitum da moción que vostedes presentan, pero, ao mesmo tempo, engade un punto máis no que se solicita que a área de cultura da Deputación elabore un censo dos museos municipais que existen na nosa provincia e que a Deputación Provincial inclúa no plan de axuda as visitas do alumnado dos centros escolares públicos da provincia de Lugo aos museos municipais. Eu creo que é unha emenda coa que pretendemos engadir, efectivamente, un punto máis que é beneficioso para todos os alumnos e alumnas da provincia, é unha emenda que non perxudica a ninguén e que eu creo que estamos en condicións de que todos os grupos políticos apoien. Nada máis por esta primeira intervención. 6 minutos, o vocero do PSOE. Moitas grazas, señor presidente, aínda que xa avanzada a mañá, bo día a todos e a todas. O certo é que, dende o Grupo Socialista, compartimos esa inquietude por divulgar a rede museística provincial, porque entre as bases da propia rede museística
son sobre as que se foi construindo este proxecto e entre elas está a propiciar a participación, é dicir, normalizar o que era extraordinario nos museos, levar os 4 museos que forman parte desta rede á sociedade, incluso sacar das paredes dos museos o seu contido, que tradicionalmente se ve envolto por elas. A apertura das portas, das fiestras, a humanización, en definitiva, dos museos da rede provincial, precisamente cando a cultura máis carente estaba de recursos económicos debido, certo é, a unha crise económica, pero tamén o abandono doutras institucións que teñen amplias competencias en materia cultural. A creación da rede permitiu precisamente nesa situación conectar os museos coa sociedade, nun momento no que, como dixen, a economía en crise non favorecía precisamente as inversións culturais. Aínda con todos os esforzos e co número en aumento ano tras ano dos visitantes que se achegan ata a rede museística, temos 2 asignaturas que están pendientes de aprobación. O primeiro é aumentar esas visitas por parte de persoas da provincia e difundir a rede no territorio, porque é certo que é unha descoñecida para moitos habitantes da provincia. E segundo reto e asignatura pendiente, consolidar a mocidade da nosa provincia como integrante da rede museística. O futuro da rede, dende logo, pasa por superar estas 2 asignaturas, entre outras importantes cuestións, e por eso esta proposta será apoiada para que as visitas escolares se integren na programación de desenvolvemento da rede museística. Ben, é certo que nos, dixen no principio, compartimos esa inquietude por divulgar a rede museística. Non deixa de sorprender a demagoxia, unha vez máis, do Partido Popular, que hoxe se acerca aquí a dicir que é necesaria tamén a divulgación de outras entidades expositivas que hai na provincia de Lugo, que o certo é que sorprende que a vostedes non lles acorde que gobernan neses concellos e que gobernan na Xunta de Galicia, precisamente para poñer en marcha tamén, dende o ámbito educativo e dende o ámbito cultural, propostas deste tipo que acheguen a toda a cidadanía, non só os escolares, a eses outros centros. Nada máis neste primeiro turno de intervención. 6 minutos de... No. 3 minutos o vocero do NG. É que realmente non valorando a... Eu, por certo, eu non teño ninguna emenda, a nós nos deron hoxe ninguna emenda. Non sei, non vou ser mal pensado, pero é que non temos ninguna emenda, de ningún tipo. Só nos pasou antes unha do Partido Socialista, dunhas mocións anteriores. Dicir, non descoñezo, coñezo porque me comentaron algo a portavoz do Partido Popular antes de entrar, pero non teño a emenda por ningún lado. Pero, bueno, en todo caso, non dicindo que seña unha proposta a desbotar, para nada, eu creo que non ten moito que ver co que estamos propoñendo, que aquí estamos propoñendo o que é os museos da rede provincial. Pero é que é máis. E díxeno ou intentei reforzalo na miña intervención. Se algunha virtude teñen os museos da rede provincial dende o noso punto de vista é que son moito máis que un espacio expositivo. É un centro cultural, un centro onde se programan e se levan a cabo actividades de todo tipo, que é precisamente a forma de facelos atractivos para, neste caso, os escolares da provincia. Incluso as propias capacidades que podan ter moitos dos centros, moitos dos museos de titularidade municipal, non sei hasta que punto poden soportar, no bon sentido da palabra, a afluencia dun número grande de alumnado. De todas formas, é mellor non meterse neso porque é algo que descoñecemos. Eu pareceme ben a parte onde propón que a área de cultura faga un censo perfectamente detallado con todas as características de cada un dos museos que existen na provincia, seña cal seña a súa titularidade. Parece ben nese sentido. Agora, o de que se financien os viaxes dos escolares aos museos de carácter municipal, eu deixaría por unha proposta independente desta. É máis, se traen esa proposta ao pleno, é moi posible que teñan o apoio do BNG. Eu, neste momento, deixaría a
a moción tal e como está planteada, que creo que é clara e que tamén non molesta a ninguén e beneficia a todo o mundo. Logo, en todo caso, en función de como vaya, tamén se pode, a área de cultura, que pode ampliar esa proposta. Aquí estamos, como dixen xa noutro dos puntos, facer política e tamén facer ensaios e ir rectificando sobre a marcha. Eu, en principio, non aceptaría esa emenda, salvo que desde a área de cultura se diga que se pode abordar ambas as dúas cuestións. Eu, de momento, deixaría como algo independente. 3 minutos, o voceiro do Partido Popular. Sí, ben, non imos retirar a emenda está debidamente registrada na forma correcta. Vamos a ver, esta emenda non se presenta con ningún ánimo de demagoxia. Eu creo que demagoxia é o que fan o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego á vista da moción que presentou o señor Santos, na que criticaba a marcha da xente do rural cara a cidade de Lugo, de que o rural, os concellos da provincia, non estaban dotados de servicios, que non se miraba por eles. Aquí o que vexo é que se predica dunha maneira, pero logo quérese gobernar de outra maneira. Se efectivamente vostedes queren axudar aos concellos da provincia e se queren preocupar de que efectivamente os escolares da provincia teñan coñecemento dos distintos museos, sobre todo os museos da súa zona, o correcto é que apoien esta moción, porque además a Diputación é unha institución municipalista, é dicir, non estamos falando de que excepcionalmente teña que axudar aos concellos, non, é que xa a propia natureza xurídica coa que xurdiron as deputacións a raíz do decreto do ano 1834 que as creou, contempla entre as súas funcións a de contribuir a axudar aos concellos da provincia. Por lo tanto, eu non sei por que se ofenden, porque isto nin se presenta con ánimo de facer demagoxia, pero, aínda maiores, o que máis nos sorprende é que haxa formacións políticas que, á vista do que dixeron noutras mocións, se sintan ofendidas polo que traemos a pleno. Aquí non se trae a pleno algo que non se poida facer. Oiga, vostede critica na exposición de motivos da súa moción é que son máis valorados os museos da Deputación pola xente de fora que pola xente da propia cidade, pola xente de Lugo. Por qué? Porque non se facilita de alguna maneira o acceso á xente da cidade ou á xente da provincia, pois non incurra no mesmo erro co resto dos museos de titularidade municipal que hai espallados polo resto da provincia nos distintos concellos. Simplemente é unha petición que queremos facer, non imos retirar a nosa emenda, imos apoiala, é dicir, votar a favor, e senón, pois temos que votar en contra esta moción e traerémola para o próximo pleno ou para outro pleno. Nada máis e moitas gracias. Ben, comenzando por a miña intervención por dar contestación a algo que apreciaba o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, dende logo por parte da área de cultura non haberá ningún problema en realizar un censo de museos de titularidade municipal na provincia de Lugo. Pero puntualizando máis alá desto na intervención do representante do Partido Popular, vostedes sí que teñen unha seria dificultade e é que contan coas dotacións, cos servizos, isto non é demagoxia, en apuntamento que decía o vicepresidente fai un anaco, vostedes contan cos servizos e parece que non teñen ganas nin están capacitados para cubrilos, porque se son vostedes nos seus concellos nos que teñen museos municipais e dende aí non son capaces de xestionalos nin de difundilos siquiera entre a poboación do concello, que é a máis próxima, e non son capaces dende a Xunta de Galicia de consolidar ningún plan para divulgar eses museos que vostedes chaman desde que vostedes teñen nos concellos nos que están gobernando, dende logo a dificultade teñen a vostedes e non a Diputación Provincial. A min gustaríame que moitos deses concellos tomaran exemplo do traballo feito na rede museística provincial e que xa dende hai tempo se puxeran a traballar e comenzaran a divulgalos e a abrirlles as portas tal e como se fixo cos 4 museos que integran a rede museística provincial, que son exemplo non só na provincia, senón en todo o territorio nacional. A min gustaríame que vostedes tiveran tomado exemplo de todo isto. E tamén comparto co voceiro do BNG que debería ser unha planificación diferenciada, porque probablemente a oferta que teñan para facer o público, e concretamente o público infantil, sexa moi diferente. E o tipo de visitas tamén teña que ser diferente, porque evidentemente a oferta que teñen
non é comparable á oferta que pode facer hoxe por hoxe a rede museística provincial, tanto polo esforzo dos seus traballadores como pola dotación de medios con que se foi mellorando ao longo dos anos. Daí que creo que, sin decir un non a esa posibilidade, si diría un non neste momento por ser algo completamente diferente do que constituye unha oferta para visitas guiadas infantís ou de carácter escolar á rede museística provincial. Son cousas ben diferentes e non só consistiría a elaboración en facer un censo e demais, sino que todo eso habería que traballalo polo miúdo e ver exactamente con que medios contan, con que recursos contan para albergar esas visitas escolares. Moitas grazas. 3 minutos o deputado no escrito. Eu pensei, a verdad, que iba a haber unanimidade nesto e, obviamente, iba a absterme ou salir da sala. Visto que, en principio, parece ser que non hai unanimidade, obviamente, ou se incluye, porque me parece moi positiva a proposta do Partido Popular que se incluyan esos museos, eu votaría tamén en contra. Entón, eu que lle pido ao bloque que se a quere sacar adiante, teno fácil, se non a quere sacar, pois eu non podo permitir, cando considero que é unha proposta asumible, razonable, lógica de potenciación de todos os museos da provincia de Lugo, que por non sei que non se explicou, pois non se acepte esa emenda. Se se acepta, obviamente, vai ter unanimidade, me imagino, eu abstereime, pero se non, eu votarei tamén en contra. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar o portavoz do BNG. Non vamos a aceptar a emenda, insistindo en que é moi posible que se isto volva a pleno e o vexemos con vos ollos e votemos a favor, pero é que non podemos aceptar engadir algo que non sabemos que é o que estamos engadindo, porque realmente non sabemos nin cantos museos hai, nin como son, nin a que se dedican, nin que é o que teñen. Faguemos primeiro ese censo de museos provinciais e de calquer outro tipo que poida haber na provincia e logo miremos como podemos facer para darlles ou estender a publicitaros da forma axeitada. E máis, eu hasta lle pediría á área de cultura que se moción non se aproba, que se pode ser que faga algo parecido, como se pode encaixar legalmente, porque creo que é un tema legal, un tema importante, tanto no sentido de financiar as visitas dos escolares dos centros públicos, como de facer o censo de todo tipo de museos, casas, museo, etc., que hai no conxunto da provincia. E logo, eu si quero quedar claro unha cousa, eu digo ao señor Balado, a min para nada me ofendeu a emenda, todo o contrario. Insisto que me parece unha idea interesante, que me parece unha boa idea, pero que hai que estudiar e hai que saber a que lle vamos a aplicar eso, porque neste momento non o sabemos. Non o sabemos. Entonces, en canto teñamos esa información, pois para adiante, e en todo caso, pois apuren a traer a proposta, porque senón igual nos adentamos outros. Entendo que non acepta a emenda. Señor presidente, antes de proceder á votación, se vai proceder agora, vais a proceder á votación? Claro. Sí, bueno, vamos a ver, eu, a verdad, agora, a toro pasado, pois todo está ben. Tamén tiña pensado pedir que se dara sobre a mesa esta moción do bloque, pero por non ser reincidente, pensar que só os infiloiles non o fixen, pero agora eu creo que deu argumentos suficientes, dado que non hai esos informes económicos, nin hai nada que justifique, nin que lle convenza de que esa ampliación dos museos, que son 4, según entendín eu, a maiores, que dicen que non están cuantificados, entendín que eran 4. Pois que quede sobre a mesa, que se acorde, non sei, da forma que sea, ou no próximo pleno, por xunta de goberno, incluso por decreto de presidencia, xa de acordo das forzas políticas, pois se leva a cabo esa proposta de englobar os do Deputación Provincial e as dos 4 que indicou ali que son municipales. Nada máis e moitas gracias. Eu entendo que deixar sobre a mesa algo é antes de votarlo, antes de debatilo. Mira, señor presidente, eso, perdón, Ferreiro, non sei. No, quero dicir que isto fixo de julio, fixos así. Votouse a urgencia, non aceptou a urgencia e non se debatiu. A outra empezabas a debatir, eu creo que son casos absolutamente... Eu teño aquí acta.
e traía. Son casos absolutamente similares. Ora, se usted considera que non, que xa o considerou antes, aquí o señor Ferreiro acaba de decir que non hai informes económicos, igual que a diputada de Economía. Fágase esos informes económicos, mire o que, porque tamén é certo que habrá incluso que controlar os precios dos autobuses, porque hasta do mismo núcleo de población, cos mesmos kilómetros, uns cobran unha cousa e outros outra. O sea, a mí parece ben que se regule, pero eu pídolle o que usted fixo fai 2 meses, e reitero agora, obviamente, é unha potestade súa que usted pode exercer ou non, pero creo que sería en aras ao consenso, sería unha boa proposta. Nada máis e moitas gracias. Nada, sin ánimo de empezar a discutir de chorradas, lóxicamente, a propia proposta é instar, que non é tomar unha decisión executiva. Non só é instar, senón que incluso se insta no curso de forma intencionada no curso 16-17 para que poida incluirse se fora necesario nos orzamentos do 17, que a parte non é tampouco necesario porque se pode meter no apartado de promoción cultural no cal non é unha dotación presupuestaria moito máis amplia, non teria ningún tipo de problema. Pero a pesar de todo eso, insisto, sin meter a discutir en chorradas e compararlo con cousas que incumple claramente a lei, como dicen os informes xurídicos desta casa. Sin meterme neso, eu a esta casa vou pedir que quede encima da mesa. Pero por outro motivo distinto, xa que estamos en función da emenda esa, en aras de conseguir unha unanimidade, que a área de cultura proceda a apurar o censo de museos, que saibamos que número de museos e a que se dedica cada un deles, deses museos municipales dos que fala a emenda do Partido Popular, e con eles encima da mesa no seguinte pleno, volvemos a debatilo e aprobámoslo ou non. Eu, se o señor presidente o considera oportuno, deixámoslo á espera de saber a que nos estamos referindo nesta proposta. Eu, personalmente, sentiría moito máis cómodo porque quero saber, cando voto algo, que é o que estou votando. E, sinceramente, se acepta a proposta neste momento, non sabría o que estou votando. Co cal, se estamos todos de acordo, deixámola para o seguinte pleno hasta que nos veña o censo de museos da provincia. Usted ten que pedir a retirala e planteala de outra maneira despois, supoño. Vale, venga. Retira a moción, non hai votación. 13º punto. Moción do deputado non adscrito para que o Pleno desta Corporación Provincial tome coñecemento dos cambios de condición dos deputados acaecidos na composición do Pleno para que os mesmos se reflictan nesta sesión plenaria e que a composición das comisións se adapten na súa proporcionalidade á existente no Pleno. Ben, creo que había unanimidade, non sei se queren debate. A proposta do Grupo Provincial Popular foi a que manifestou na Xunta de Voceiros. Se o deputado propoñente da moción está de acordo, nós tamén. Hai acordo de todos os grupos e agradezco que me haya invitado á Xunta de Portavoces e onde acordamos a postura por unanimidade e tampouco teño nada que decir. Nada máis e moitas gracias. Unanimidade, entonces. 14º punto. Moción do deputado non adscrito relativa á participación na Comisión Especial de Contas, así como a dotación de medios e recursos. Bueno, 6 minutos. A Comisión Especial de Contas realmente está xa na outra. Teño a palabra, sí. Gracias, señor presidente. A verdade é que non entendí no seu momento como estas dúas mocións se deixaban sobre a mesa cando había posibilidades de acordo xa naquel momento, tanto a proposta do portavoz do Partido Socialista como a actuación que antes critiquei do portavoz do Bloque. Eu creo que isto está debatido, levamos 10 meses, basicamente, desde que eu pasei a ser, como dixen antes, un diputado sin techo políticamente, e o único que fixen foi repetir e solicitar pois o que viñamos solicitando cando estábamos na oposición fai máis de 9 anos, que era que todos os grupos teñan medios e recursos para poder facelos. É verdad que algúns bordean a legalidade, non bordean a legalidade, máis ben son criterio do presidente ou de quen goberna de facelo ou non, pero sempre eu incidín, e de feito, este regulamento no que eu participei facendo, que foi publicado en 2011, reconocía esa voluntad do Grupo Socialista e tamén naquele momento do Bloque de que os diputados e grupos tuveran medios e recursos porque hai unha serie de artículos, bastantes deles, que recollen os dereitos dese presunto diputado non adscrito, que daquela non existía,
que ahora pues, existe, que aquí é un solo, en outros sitios son 3, 4, e isto está a política tan variable e evolutiva que pode pasar calquer cosa. Eu simplemente pido eso, ustedes teñen que entender que eu non podo estar aquí o jueves nas comisións informativas, o viernes a mañá volver, onte outra reunión que despois suspendeu, hoxe pleno, mañá outra reunión, o viernes outra, e obviamente traballo e teño que responder do meu traballo. Eu creo que é unha posibilidade e unha facilidade para dar, non a min hoxe, pero a mañá calquera. Como obviamente tamén está pendiente a aprobación dun regulamento que está firmado no grupo no acordo dos presupostos, pois eu creo que estas cousas deberían de recollerse con maior precisión para non evitar problemas nese presunta negociación de regulamento, onde obviamente vou presentar propostas ou anuncio en ese sentido. Por outro lado, é certo que se nos presentan pois unha serie de informes. En principio, hai un informe que eu creo que é serio, riguroso, fruto de bastante traballo, que coincide cos informes que eu viña manexando, incluso cas publicacións de tipo político-administrativo, xurídico, que existen, neste caso, sobre diputados non adscritos, que son bastante amplias neste momento, e, desde logo, comparto, digo yo, ao señor secretario ese informe. Pode haber algún pequeno matiz que non comparta, pero, en general, creo, repito, que é un informe serio, riguroso xurídicamente, e que deixa ou debe deixar as cousas claras. Outra cousa é que, independentemente desos criterios xurídicos que son brillantes, a maioría deles, e recollidos sentencias, repito, que comparto, que teño e que son positivas e que fan que nada deso se poda discutir ao final, porque estamos falando tamén dunha posición política que se recollía neste regulamento e que se pode levar a cabo sin ningún problema, ou tamén se pode facer é seguir nunha postura de queima e de, como dixen outro pleno, de castración e doma do diputado non adscrito, que non vai conseguir absolutamente nada, e que despois de outros 10 meses, ou de 4 ou de 5, pois é a realidade como foi o acordo anterior que pudo chegarse fai tempo. E en política, eu creo que hai que prever os movimentos de forma que non haxa que tragar as decisións cando rola o vento. E aquí estamos nunha postura deso. Eu creo que debemos de ser inteligentes, debemos ser positivos, e buscar o acordo de consenso incluso con aqueles aos que queremos machacar políticamente ou que creemos que son os culpables dos nosos males. Por eso non comparto, está discutida e debatida. Hai outro informe de interventora que, en principio, sí que non comparto ou comparto moi pouco, porque creo que a interpretación que fai non é correcta e que non se corresponde con outra información que a propia interventora deu neste pleno, pero, bueno, como a posibilidade determina que tanto uns como outros, revisados as propostas tanto de informe, señor Castiñeiras, nunhas son claras que sí que teño dereito a elas, e nas outras deixa a potestade ao pleno, eu pido ao pleno que a reconozca e se hai tamén algún problema, algún matiz, pois podelo facer. E un informe de intervención, como dice que non deberá ser problema, se fora similar ás existentes, pois tampouco que podía ser o tema máis conflitivo, teria por que haber maior debate e maior problema. Nas súas maus queda, en función do que vayan alegando ou dicindo, pois obviamente na réplica contestarei e aclararei a postura deste diputado do Grupo Non Adscrito. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos, o BNG. Ben, este tipo de cousas sempre poden ter aristas e poden ser mal interpretadas. Eu quería que este debate xeneralizalo, por así dicirlo, non? Escaparse un pouquiño do que é a situación especial e concreta que se está a dar neste momento na Diputación, estendela a unha cuestión xenérica se isto se volverá a dar dentro de 4 anos, por exemplo, seguir un criterio un pouquiño coherente. Eu creo que aquí o error que está a cometer é confundir a situación dun diputado que foi elixido por un grupo político concreto e logo, por as circunstancias que foran nas que non temos por que entrar, deixou ese grupo para convertirse nun diputado non adscrito. O sea, non ten grupo político de referencia. Bien, eu comparto plenamente as análises xurídicas que se fan que ese diputado, esa persoa, a súa condición de diputado non cambiou.
Co cal, todos aqueles dereitos que lle corresponden como diputado, lóxicamente, hai que respetarlos e nós sempre fomos, eu creo, sempre fomos acordes con esa decisión. A pesar do que se dixo, nós, por exemplo, sempre defendemos que tiña que ter os mesmos turnos de palabra neste pleno que os demais, a pesar de que se dixo sempre o contrario, non sei por qué, porque nós defendemos o primeiro momento e o señor presidente sabe perfectamente cando nos preguntou a primeira vez. En todo caso, insisto, hai que diferenciar os dereitos que lle corresponden como diputado, que nos corresponden a todos como diputado, por suposto, o dereito á información é innegable, por suposto, só faltaría, o dereito a expresarse a súa opinión é innegable, só faltaría, e así unha serie de dereitos máis que temos todos e todas polo feito de ser diputados. Outra cousa é os dereitos que corresponden aos grupos políticos, e aí é onde hai a discrepancia, porque, queiras ou non, por moito que se chame o grupo de non adscritos, non é un grupo político. É un diputado ou dous ou tres que cada un pertenece ao que perteneza, pero non forman en ningún momento un grupo. E, por lo tanto, eu penso que non lle corresponden os dereitos como grupo. Ben, ao final, e indo xa ao medio da cuestión, aquí hai tres cousas principais, porque estáse a repetir continuamente que se vulneran os dereitos que lle corresponden como diputado, pero, claro, eu non sei, non creo que todos os diputados nos corresponda un salario de casi ou 50 e moitos mil euros. En todo caso, corresponde a uns e a outros non. Punto. Non vai haber 25 dedicacións exclusivas. Non creo que ese seña un dereito do diputado. Non creo que por non ter unha dedicación exclusiva de 50 e moitos mil euros anuais, o feito de non ter leve consigo unha doma e castración. Penso que non ten nada que ver unha cousa como a outra. En todo caso, significaría outras cousas que prefiro non cualificar. Ben, insisto, en canto ao persoal eventual, eu creo que é clarísimo e non ten ningún tipo de dúbida. É dicir, o persoal eventual foi fixado o 4 de novembro, gustenos ou non nos guste, e iso non se pode cambiar salvo na Lei de Orzamentos. Se na Lei de Orzamentos do ano 2017 se quere cambiar, a lei permite que o diputado ou os diputados non adscritos teñan personal eventual asignado, pois entonces, se o pleno así o decide, haberá que aceptalo e punto. Pero neste momento sería completamente ilegal aprobar esa cuestión porque dice, é clarísimo, eu creo que non ten interpretación posible. O persoal eventual só se pode modificar mediante a Lei Anual de Orzamentos e nada máis, eso non se pode discutir. Agora, se aquí se quere aprobar outra cousa, pois logo veremos o que pasa a continuación. En canto a acción exclusiva, a ver, eu sigo pensando, e iso sí que pode ser máis interpretable, que o impide claramente a lei. Eu estou máis de acordo, cos informes xurídicos ao respecto, que un diputado calquer diputado que abandona o grupo polo que foi elixido, o grupo que se formou nos 5 días seguintes que eu lembrar a constitución do pleno, se abandona ese grupo non pode sacar ninguna ventaxa económica dese abandono, salvo que ocupe unha responsabilidade de goberno, que en todo sí que hai sentencias que admiten que poida ter esa ventaxa ou ese plus a maiores. Igual que imagino que se abandona o grupo de orixen, tampouco podría retirárselle as ventaxas económicas que lle corresponderan cando estaba. En todo caso, se neste caso o diputado non adscrito quere unha dedicación exclusiva, que lle acceda, pois, neste caso, o Partido Socialista ou o propio Partido Popular, que non hai ningún problema. Pero, en todo caso, eu creo que non lle corresponde unha nova dedicación exclusiva unha vez que abandonou o seu grupo de orixe. E, ademais, é que sería, eu pareceme que, bueno, en fin, é unha total e absoluta incoherencia. Non se pode defender neste pleno, como se fixo o 4 de novembro, unha cuestión de proporcionalidade, a tantos diputados correspondenlle 3, pois a 2 diputados correspondenlle medio. E agora vir dicir que a tantos dos diputados correspondenlle 3 e a un diputado correspondelle un enteiro. É unha auténtica barbaridade, unha salvajada, é un cambio de criterio en función das circunstancias persoais ou do capricho de cada un. A parte que sería sentar un precedente tremebundo, é dicir, aquí non pasa nada, pode usted abandonar o seu grupo de orixen, que aquí depois repártense dedicacións exclusivas a diestros e siniestros sin ningún tipo de problema. Estaríamos lanzando unha mensaxe, eu creo que moi peligrosa, ao conxunto da xente que nos dedicamos á política, dicindo, mire, abandonen o seu grupo, o que é máis rentable pois pasarse, neste caso, non adscritos, que así pode caer unha dedicación exclusiva, e insisto,
Unha adición exclusiva que significa un salario de bastante máis de 50.000 euros, que non é ninguna broma e que teñen que pagar todos os veciños e veciñas desta provincia. Insisto, nós, o dende o BNG, vamos votar en contra destas propostas, e máis, no caso de que se decida aprobalo contra o propio criterio dos servicios da Diputación, pois valoraremos no futuro que medidas se poden tomar ao respecto e tamén en función do que faga o propio Goberno da Diputación. 6 minutos para o Partido Popular. Moi brevemente, non? Eu, en primer lugar, despois dunha lectura detallada dos informes que aportaron, aquí é indudable que se producen unhas circunstancias moi excepcionales, non? Si temos que buscar algún paralelismo, non sei se o Parlamento de Galicia neste momento, que ten unha regulación moi detallada no seu propio regulamento, e de feito na Alternativa Galega de Esquerdas, pois durante esta legislatura ocorreu en 3 ou 4 ocasións. Esas persoas abandonaron o seu grupo, de feito foi Carmen Iglesias Sueiro, logo Consuelo Martínez García e Mónica Fernández Rodríguez. Teñen uns dereitos económicos para desempeñar o seu traballo. A min hai algúns aspectos que sí que me gustaría aclarar ou concretar e preguntarlle ao deputado que rexistra esta moción. En primer lugar, eu quero saber, precisamente atendendo aos criterios de proporcionalidade que decía o Bloque Nacionalista Galego, si esta persoa está recibindo as asignacións económicas dos grupos políticos da corporación. Porque iso sí que para facer un estudio comparativo, por exemplo, co grupo que máis se lle parece por número, me refiro ao Bloque Nacionalista Galego, pois creo que hai que telo en conta. Eso en primer lugar. En segundo lugar, atendendo especialmente o informe de intervención, explica que en canto ao que pide o deputado no punto 3, creo que, sí, o 3, explica que non procede porque, atendendo ao artigo 73.3 da Lei de Bases de Réxime Local, xa non o tiña no grupo de procedencia. Entón, eu vou ao artigo 73.3 da Lei de Bases, explica, e vou non ler en castelán, que los derechos económicos y políticos de los miembros no adscritos no podrán ser superiores a los que les hubiesen correspondido de permanecer en el grupo de procedencia. A forma verbal que utiliza o propio artigo, as 40.000 promesas que supostamente coñecíamos, este señor hasta puido ser presidente, si continuase no grupo de procedencia ou incluso un deputado dunha área moi representativa. Eu sí, primeiro precisaría esa aclaración agora de establecer o criterio proporcional dos medios que debe ter un ou non. Está claro que o Bloque Nacionalista Galego ten unha asignación fixa de 4.000 máis 2.500 todos os meses, a parte da media dedicación. Eu creo que isto é indudable que ten que ser tido en conta. En segundo lugar, sempre enmendaría a proposta do deputado non adscrito ca redacción que considerásemos sempre en estricto cumplimento da legalidade, porque a min cábeme dúbidas de interpretación deste artigo, dado que a propia literalidade do 73.3 non é exactamente o mesmo que reproduce o informe de intervención, que non o tiña no grupo de procedencia. En cambio, a propia redacción dice o que houbese correspondido ter se continuase no seu grupo. E o que é indudable é que, precisamente, este deputado puido chegar a ser hasta presidente, parece ser que se lle ofreceu unha vicepresidencia, que todo iso leva implícito uns dereitos económicos distintos. Non sei se pretende ver unha foto fixa ou que non se melloraría do que puidese ter. E como que puido ter, pois non creo que proceda por parte do meu grupo explicar o que pasou, pois indudablemente replantearíamos o sentido do voto cando nos aclaren en donde coincido, además, co Bloque Nacionalista Galego, ca necesidade de proporcionalidade, pero con iso, como son números, pois creo que é moi fácil chegar a un acordo. Por o demais, a composición da Comisión de Contas entendo que se reproduce a mesma composición que había na moción anterior. E sempre, en todo caso, enmendando que ten que primar o cumplimento da legalidade, como non pode ser de outro xeito. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Eu pregúntome se alguén ten claro do que estamos falando, porque me dá a sensación de que non sabemos o concreto do que estamos falando.
E despois da procedencia ou non de que se aprobe en este pleno e das condicións, etc. O que hai é unha moción do deputado provincial non escrito no que, polo que se ven manifestando aquí, pide que se lle satisfagan unha serie de dereitos que ten ou non e que esa discusión se produce no entorno xurídico que agora os informes xurídicos que conforman un expediente fan esa valoración. Outra cousa é as valoracións políticas que cada quen fagamos de se queremos concederlle unha serie de prestacións ou non queremos concederlle unha serie de prestacións. E despois, cales son os órganos competentes para facelo? A primeira petición que fai na súa moción é ser membro da Comisión Especial de Contas, que, como se ten dito, é un asunto que quedou resolto no punto anterior coa nova conformación das comisións informativas, tanto como da Comisión Especial de Contas. Despois pide ser membro da Xunta de Voceiros. E iso non é un dereito que lle deba pedir ao Pleno. A Xunta de Voceiros está integrada polos voceiros dos grupos políticos provinciais. O mero feito de que o deputado non adscrito non conforme un grupo político deixou fora da Xunta de Voceiros. Porque non é grupo político. Haxa un ou haxa 10 deputados non adscritos. Os non adscritos están nunha situación específica de non adscripción a ningún grupo político, que se produce precisamente por terse separado do grupo político no que se incorporou á corporación provincial. Entón, iso é indiscutible e non é competencia do Pleno nin ten o Pleno capacidade para decir usted é membro da Xunta de Voceiros ou usted non é membro da Xunta de Voceiros. A Xunta de Voceiros non é un órgano de decisión en sí, é un órgano de asesoramento e consulta da Presidencia para a adopción de decisións de carácter corporativo e non tendo tampouco as súas deliberacións carácter nin preceptivo nin vinculante. E, dende logo, está integrado polos que son voceiros dos grupos políticos provinciais, que designan os membros de cada grupo político provincial. A seguinte petición é a petición de un despacho. A xurisprudencia do Tribunal Constitucional considera que as limitacións da denominada infraestructura asociada ao grupo político son limitacións que non lesionan dereitos garantidos polo artigo 23 da Constitución. E aí hai a diferencia entre o despacho permanente ou locais para reunións puntuais. Per se, un deputado provincial non adscrito non ten dereito a un despacho propio. E o Pleno non pode aprobarlle tampouco, e así emana dos informes que conforman o expediente, non pode aprobarlle o dereito a ter despacho propio. En todo caso, poderá facer un acordo declarativo en relación a se recoñece ou non que o señor deputado non adscrito merezca dispoñer ou dispoña de un despacho propio. En todo caso, aínda habendo ese acordo, sería despois potestade de outro órgano asignarlle o despacho correspondente, onde se poida desenvolver a súa actividade. Polo tanto, o Pleno podería, insisto, manifestarse sobre se considera que o deputado non adscrito debe ou non debe ter despacho propio. A seguinte petición vai en torno aos medios persoais, que, traducido ao romano paladí, é asesores. Non? Asesores para asesorar, para contribuir co traballo que faga corporativo ou político o deputado provincial non adscrito. Iso explicouse con anterioridade aquí. O cadro de persoal eventual apróbase no pleno de organización que se produce despois da constitución de un goberno. A partir de aí pódese modificar coa aprobación dos orzamentos xerais da Deputación provincial ou de calquera outro organismo. Non hai que buscar similitudes con outros. Temos unha regulación clara para a Deputación. Entón, non corresponde ao Pleno en esta sesión, non é o momento en esta sesión de aprobalo. En todo caso, ese debate tense que trasladar ao debate de orzamentos onde se aproba o cadro de persoal e, polo tanto, a asignación económica para dispor de crédito ou non para elo. Como última petición está a de ter unha dedicación exclusiva, é dicir, ter unha retribución para ter unha dedicación exclusiva que, como expoñía con anterioridade, lle permita vir pois ás comisións informativas,
aos plenos, etc. etc. Eso para o caso dos deputados provinciais, que en ningún caso é en exclusiva o deputado provincial non adscrito, está perfectamente tamén recollido e regulado. Teñen os permisos que lles procede e teñen tamén as indemnizacións por asistencia a esas comisións informativas ou as sesións plenarias. É dicir, non é que veñan aquí e que perdan de facer o seu traballo e que perdan ningún só euro. Hai unhas indemnizacións que foron aprobadas polo Pleno e as persoas que non teñen dedicación exclusiva son membros da corporación, cando asisten ao Pleno, reciben, pois, eso, unha compensación. É dicir, cobran por vir ao Pleno e cobran por vir as comisións informativos e aqueles órganos aos que son convocados. De todos modos, en este asunto en concreto, hai un informe que gustará máis ou gustará menos, pero que é moi claro e moi contundente, e que vai na liña do exposto anteriormente. O feito de ser non adscrito implica que non pode ter máis dereitos económicos nin de medios que os que tería ou os que puidese ter no seu grupo de procedencia. En este caso, o deputado non adscrito, cando formaba parte do grupo político con anterioridade, non tiña recoñecida, non foi designado tampouco para percibir unha dedicación exclusiva, e iso en aplicación do artigo que se menciona da Lei de Bases del Réxime Local, enténdese o maior órgano de fiscalización e de control da boa xestión das contas públicas desta administración local que non procede esa dedicación exclusiva. O que significa un reparo á aprobación desa dedicación exclusiva. É un reparo suspensivo, co cal, cando votemos, debemos ser tamén conscientes de que non só estamos votando recoñecerlle, aínda non sendo o momento ou a sesión plenaria correspondente, aínda non sendo o pleno o competente para a adopción de alguna decisión. Inda, habendo informes que din que non ten dereito a algunhas das súas reclamacións, non só estaremos votando concederlle esas prestacións que solicita, senón que estaremos levantando un reparo da intervención no que di claramente o que di. Polo tanto, por parte do Partido Socialista, como se leva explicado, nuns casos por non ser o Pleno o competente para nomealo membro da Xunta de Voceiros, en outros casos, como do persoal eventual, non ser o Pleno, este Pleno, esta sesión plenaria, senón no debate e aprobación dos orzamentos, o que debe facer esa inclusión, esa modificación do persoal eventual, e habendo un reparo da intervención dicindo que non procede a dedicación exclusiva, o voto do Partido Socialista está claro que é que non. 3 minutos o vozo de... Non, eu pediría algo máis de... Porque, claro, contestarlles a todos e aclarar a todos é importante. Eu creo que debe ser non só por mí, sino polo que veña no futuro. O que está claro é que nada é verdad nin é mentira, todo é según o color do cristal que se mira. Vou empezar por valoracións políticas. Aquí, claro, que estamos tomando decisións políticas. Hai unha legislación, como dixen antes, da que estou totalmente de acordo, nunca a interpretación que fixo o portavoz do Partido Socialista, que obviamente é de parte, e já do Bloque obviamente non esperaba nada, nin que eles esperen de min, co cual estamos a pre. Pero do resto obviamente esperaba que sí. Nadie pide dereitos ilegales. Por iso vou aceptar a enmienda que presentou o PP de que con estrito cumprimento da legalidade. Pero o que me extraña a min é que usted diga, que era un dos puntos tamén que difería que o informe da interventora, que como non es cando estaba no grupo de procedencia non tiña nada, eso é mentira. Tuveno todo, prometeronme todo, desde a vicepresidencia ao resto. Pero é que, ademais, que o diga o señor Álvaro Santos, que foi, non sei se de 2 ou de 3 na miña lista, e que me apoiaba para presidente cando iba de número 3, porque se non fora así, e a petición tamén de parte de outra persona, probablemente non hubiera sido el diputado, como algún máis, pois extrañame que non soupera que eu podía estar de diputado. Tamén me extraña moito o que dice, e agora xa me vou dedicar ao bloque para contestarle despois outra vez ao señor Álvaro Santos. O que dice o señor Ferreiro, que dice que non sabe o que cobra por unha dedicación exclusiva. Ustedes tuveron os dous de dedicación exclusiva. Pode ser que non mira a cartilla ou que cobre en negro, non o sei, pero está estipulado claramente nun acordo deste pleno da corporación.
E os plenos tómanse, cámbianse con maioría, pero foi sempre, salvo que aquí agora seramos monxas de clausura, e a regla que tomamos fai o 4 de noviembre, como dicen ustedes, non se pode cambiar, pero que aquí xa se cambiou. E xa se decidiu todo isto que eu estou pedindo, sin problema ningún. Como da Comisión de Contas está claro, dai acordo, pois xa non vou incidir ali, e vaime permitir o señor secretario que abuse un pouco do seu informe, porque a interpretación que fai o señor Álvaro Santos obviamente non é ese. Mire, hai outro tema tamén claro aquí, con respecto ao BNG. Dice, cando se abandona o grupo, ou como dice o señor Álvaro Santos, que obviamente non debe de ter memoria histórica, ni separado, se expulsa. A mí nin o abandonei, ni me separaron. Expulsáronme. Ca cabeza quente como un bombo. Eso sí, e sin tomar en consideración o que podía pasar. Fixeron, e perdónenme a expresión, pallas mentales do que podía facer o diputado non adscrito, pero como diputado non adscrito, esas posibilidades que les enfilaron non as cumpliu, obviamente quedaron fora de xogo. E non tan asumido que siguen estando en minoría. Fala de 4 anos o señor Ferreiro. Mire, 4 anos non. Aquí hai un acordo firmado fai pouco para que o regulamento se faga unha comisión e se solucione antes de final de ano. Eu espero que o señor presidente cumpla ese acordo e o faga. Como lles dixen antes tamén, en política hai que prever movimentos, volvo a repetir, de forma que non teñan que tragarse as súas decisións cando cambie o vento. E aquí cambiou o vento. Ustedes poden seguir en contra do vento. Sigan. Cando chegue o presuposto, parece ser que é no presuposto, cando se pode cambiar. Pois xa presentaremos as correspondentes enmiendas e xa anuncio tamén que se esta vez volvemos cos artilugios legales e as artimañas de non deixadas discutir, o día seguinte o presidente desta Diputación terá unha querella por vía penal no xulgado. Para non engañar e non dicir. Dice, derecho del grupo. Non, mire, é que isto son disposicións regladas, están aquí. Eu non sei se leemos hasta o mismo regulamento e o mismo informe do secretario. E xa paso, para non seguir incidindo, porque obviamente, repito, do bloque non esperaba nada, paso a analizar punto por punto as propostas da Xunta de Galicia. Dice o secretario, o informe do secretario, atendendo a composición da Xunta de Voceiros, establecido polo artículo 83 do Regulamento Orgánico e a propia naturaleza da mesma, en canto ao órgano asesor, o diputado non adscrito non ten dereito a formar parte dela xa que estamos diante de dereitos asociados a pertenencia a un grupo político. Perfecto. Perfecto. Por outro lado, entendemos que a pretensión do diputado non resulta axustada de dereito. Pero, non obstante, dice, o Pleno o que pode establecer un criterio interpretativo do artigo 83 do Regulamento Orgánico no sentido que considere en relación coa integración ou non do señor diputado non adscrito na Xunta de Voceiros. E entonces eu pregúntolles, que fixeron ustedes esta mañá para chamarme a esa Xunta de Voceiros? Unha interpretación que eu lle agradezco. Que fixeron o 27 de xunio acordo dos voceiros do Grupo Provincial e do Diputado non adscrito da Diputación de Lugo, así como do Diputado Provincial non adscrito, para metelo. Que fixeron no acordo, que non teño fecha, sobre proposta de acordo da Xunta de Voceiros sobre o proxecto de aprobación definitiva dos orzamentos xerais da Diputación para o exercicio 2016 e máis do Diputado non adscrito. Pois isto é o que lles pido eu, que de facto, como ademais ali non se vota, o diputado non adscrito este informado do que se vai a tratar no Pleno, como pedín antes da Comisión de Contas. Non pido máis nada. Cando lles interesa, fano. Cando parece ser que non lles interesa, non o fan. Se eu solamente lles pido isto. Que de facto este ali lle escuite. Hasta se non me queren deixar falar, tampouco vai haber problema ningún. Pasamos ao seguinte. Despacho. Eu entendo que teñen moitos despachos ocupados por personal eventual, dos cuales a veces algúns non sabemos se están, non están, que horario teñen, nin a que se dedican. Paréceme ben. Non sei se teñen 25, que é o tope, dicía o señor secretario, pero, bueno, dame igual. Para iso sí que hai despachos. Para un diputado non hai despacho. Un local pequeno, hombre, que colla unha mesa e unha silla ou 3 sillas, porque se alguén ven a verme, que o faga. Eu creo que é un problema, volvo ao mismo, de voluntad política que é o que estamos falando. Pero é que, ademais, o informe do secretario que leu de forma sesgada
desde o meu punto de vista, o portavoz do Partido Socialista, dice: entendemos que o regulamento orgánico non reconoce o dereito ao señor diputado non escrito a contar con un despacho. Pero tamén dice, neste sentido, considérase que o Pleno non é o órgano competente para asignar un despacho, competencia que corresponde ao señor presidente, co cual a veña do señor presidente pode decidir se eu teño ou non. E o Pleno o que lle pido é que faga eso, que aprobe un acordo declarativo en relación a recoñecer ou non ao señor diputado ese despacho propio. Que eu creo que é elemental e en ninguna Cámara ni ninguna organización o ten. O sea, por lo menos en Becerrea, sea cal fora, os grupos teñen... Sí, pero bueno, eu pediría que dado o debate e o que se dixo fora. Despois díceme, reunións puntuais. Cando lles pedín para reunións puntuais ca prensa e con tal, tuve que irme a un hotel de Lugo pagado por min. Non me deron o local, señor presidente. Que me dicen agora que sí que os podo pedir? Se cando os pido nin me contestan, nin están, nin o parecen. Díceme que quero un asesor. Mire, asesor, xa me asesoro eu. Non quero asesor. O que quero é un auxiliar administrativo de confianza, se pode ser. Non quere decir que non me fíe dos funcionarios, Pero, bueno, se ustedes un nombren, eu tamén. Un auxiliar que me poda recoller... Eu recollen hoxe os papeles de fai 15 días en actas. Pois, coño, que alguén me recolle os papeles, mos teña, e se lle mando a facer un escrito, presentar un escrito, que o faga. O sea, algo elemental, que creo que nunha Cámara, pode chamar Cámara, ou nunha institución deste nivel, debía de telo e facelo. Pero é que, ademais, dicen que isto ten cousa do regulamento. Hai que aprobarlo en presupostos. Pois, mire, eu teño un informe aquí do Pleno 29 de marzo de 2016 onde se fala do personal eventual e dice, bueno, que non poden minorarse as plazas porque daquela o que pedimos era a supresión, que se aforraran estes temas, e ustedes votaron en contra. Entonces, que o cadro logo de que figuran no cadro de personal que se aproba xunto co presente orzamento, había unhas emendas para que isto non figurara e ustedes deixaron... O meu pidolle un pouco de xenerosidade porque, claro, cando a mí me chaman diputado nómina, diputado non sei que, pois eu creo que isto debo aclararlo ante a opinión pública, e pois cada un que penso que queira. E entón aquí dice que, bueno, que se aproba no orzamento, e pois hai unhas mocións, non as deixaron debatir, unhas emendas, e que necesita informe pola mesa xeral. Pero despois pon, o requisito de informe da mesa de negociación é imprescindible para a validez do acordo, sin prexuicio de que ao longo do exercicio pódase modificar o dito cadro de personal, co cual o señor Ferreiro non se entera como funciona isto ou alguén puxo nun informe algo que non é certo. Eu quero pensar que sí é certo. Por tanto, neste caso non era disponible esa... Co coste era excesivo non sei que, claro. Eu collo aquí, hoxe levamos dúas modificacións de crédito donde se sacan unhas cantidades importantes donde se saca todo de gastos de personal. Sí que había ya en gastos de personal recursos e medios para que isto se poda facer efectivo. E despois quédame, agradezco a deferencia, a dedicación exclusiva. Dice, non, é que usted cobra por vir aquí, usted non sei que. Mire, eu sonlle maestro. E o colegio no meu de 10 a 4:30 da tarde. E cando non estou, teño que cargar con traballo extra aos meus compañeiros. E tampouco quero eso, porque non teñen obligación de facelo. Claro que o fan porque eu teño un dereito a estar aquí, pero estou repetindo, jueves chamáronme, comisións informativas, viernes reunión para firmar un acordo, que tuven que delegar, e terei que seguir delegando, non se preocupe. Onte, outra reunión que despois aplazou. Hoxe pleno. Mañá reunión, é verdad que a tarde, ás 5 da tarde, saldrei cagando leches, perdonen a expresión, e tratarei de estar aquí. E o viernes outra reunión. Comprenderán que os alumnos meus van ser un puñetero desastre. O sea, non se van a enterar de nada. Pero, bueno, ustedes eso non lles preocupa. Que eu seguirei, e os meus compañeiros seguirán facendo ese traballo. Recolleron os presupostos. Xa lles anuncio que eu vou intentar que se recollan os presupostos. Obviamente teño un voto, pero espero que ese voto valga para que o sentido común e o que hai aquí, tanto no regulamento como no presuposto, se recolla. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, Benega. No, espero que non me fagan falta. Bueno, se non me entero, que non se preocupe, señor Martínez, que non lle vou preguntar a ele, porque a súa rigorosidade, cando menos, deixa moito que desexar. Alguén me oíu dicir que non sabía o que cobraba un diputado, porque eu xa pasa varias veces que dice que eu dixen algo, cando nunca na vida o dixen o contrario. En todo caso, que lea a acta.
dixen que eu creo que claramente que eran 50 e moitos mil euros, creo recordar. Concretamente 50.000 e algo máis trienio, no caso dos funcionarios, do que temos a sorte neste caso de ser funcionarios. Dicir, a que aparte non o dixen, nin moito menos, pero é que repítese de xeito continuado. Dicir, fai unha afirmación, é que o señor Ferreiro ou o grupo do BNG non quería que eu falara aquí. Mentira, é que é mentira, e xa máis dixemos eso, todo o contrario. Sempre defendemos que debera falar, e sigo repetindo unha outra vez, outra vez, outra vez. Será porque a base de repetir unha mentira, o mellor pensa que se convirte en verdad, pero sigue sendo mentira, por moito que se repita algo. Ben, en canto á intervención de... Bueno, aquí está claro que se quere, eu creo que todo o mundo lle queda claro que aquí se pretende que a proposta do señor diputado, e, bueno, pois, se a maioría do pleno o acepta, pois iremos onde haxa que ir. Se alguén quere votar unha proposta en contra do Servicio Xurídico da Diputación, que xa teña as consecuencias do que vai a facer. Por moito que se poña a coletilla mantendo a legalidade vixente. En todo caso, hai algo que eu creo que hai que aclarar, porque non queda no aire. É dicir, o BNG recibe como asignación de grupo igual que os demais porque así o di a lei. O fixo é para todos igual. Ademais é normal, porque vese hoxe aquí o traballo que fixeron os grupos, incluído o diputado non escrito, neste caso concretamente, foi exactamente o mesmo. O sea, trouxemos dúas mocións cada un aquí, houve que preparalas, traballalas, etc. E a lei contempla, e creo que é correcto, que, se non me equivoco, pois pedirei disculpas, que a parte fixa da asignación a grupos, seña máis ou seña menos, ten que ser para todos igual. Vale. Igual que tamén contempla que a parte variable é a que ten dereito o diputado non adscrito, que eu supoño que estará recibindo con toda normalidade, porque a parte así o contempla a lei, espero que así seña. Co cal non mezclemos as cousas. É dicir, se o BNG está recibindo unha cantidade porque é un grupo desta Diputación, porque se presentou unhas eleccións e sacou 26.000 votos. Non porque nós pedíramos ou houbera, non. O mismo que dice a lei que deben recibir os demais grupos, todos igual, exactamente igual, por ser grupos políticos. Eso non ten nada que ver co que aquí se está a discutir, que é unha dedicación exclusiva, basicamente é eso, e a maiores tamén se pode ser un persoal asesor. Iso que quede claro, porque se pode confundir unhas cousas cas outras. E non hai, creo que non é correcto, non? Cada un no seu sentido. Se alguén quere formar un grupo político, que se presente ás eleccións. Punto. Outros o fixeron. O señor Ruiz Mateos non estuvo contento, presentouse. Vale. O señor Jesús Gil non estaba contento ca situación que había, presentouse a unhas eleccións. Pois se alguén quere ter un grupo político, se presenta a unhas eleccións e que saque 2 diputados para que na próxima legislatura nesta institución teña o correspondente grupo político. E tampouco vale comparalo ca situación do Parlamento galego. Si que é demagoxia, é que non ten nada que ver. O sea, a lei que regula este tipo de cuestións no que son as administracións locais, incluídas as diputacións provinciais, nada ten que ver co que é os parlamentos ou do Estado ou o Parlamento galego, onde si van o grupo mixto, en todo o seu conxunto de diputados, forman un grupo político que se chama grupo mixto. Non é o caso. Este non é o caso. E a lei é clara, gustarános ou non nos gustará. Poderá estar máis de acordo con ela ou menos. Pero é o que di, non? En todo caso, ter cuidado co que se di, pode estar a favor, en contra, pero non manipulemos os argumentos. Outra cousa xa remato, que quede claro que, polo menos, dende que eu son diputado, o BNG nunca pediu ninguna dedicación exclusiva. Simplemente se fixeron propostas nas dúas ocasións que nós aceptamos, inda que nunha delas fora cambiada. Nunca solicitamos ninguna, nin dúas dedicacións exclusivas, nin nada parecido. E creo que ninguén pode decir o contrario. E que máis, incluso probablemente fora un error no seu momento. Pero que máis, incluso, se ora se quixera facer unha proporcionalidade, e dado que o diputado non escrito é un, e o BNG somos 2, como ele ten unha dedicación exclusiva, nós ter dúas, xa lles adianto que non vamos a aceptar. É dicir, eu, que son, teóricamente, que neste momento non teño ningún tipo de dedicación, non vou aceptar nesta legislatura ninguna dedicación exclusiva, inda que se aprobara. Non a vou aceptar. É dicir, non me parece correcto. O día 4 de novembro fixose un criterio. Aplicouse unha proporcionalidade, esa é a proporcionalidade que debe imperar hasta o final da legislatura. E logo, para a xente legislatura, xa se intentará, eu
espero que por consenso do total dos diputados e diputadas, unha nova forma de repartir este tipo de cuestións, que ao final a cidadanía ou as traballadores e traballadores da provincia quen ten que pagar, non? E logo xa para rematar, isto sí que é o último, hai que ter en conta que, lóxicamente, o diputado non escrito ten toda a legitimidade, só faltaría de propoñelo, pero para que isto se aprobe non se pode aprobar só co voto del. Necesítase a complicidade, neste caso, de 12 diputados máis que teñen que votarlle a favor para que esta barbaridade vaya adiante. 3 minutos. Eu sí que agradecería que se me contestara as dúas preguntas que fixen. En primer lugar, facer unha matización. Unha cousa é a normativa que regula que a Lei de Bases de Réxime Local e outra cousa é a capacidade organizativa que ten cada entidade, neste caso o Reglamento Orgánico de Funcionamento, que establece os criterios dentro da propia corporación. Iso é moi importante puntualizalo, porque os dereitos económicos no Parlamento de Galicia non lle concede ningunha lei, concede o regulamento do propio Parlamento. Aí está o de analizar a decisión política que aquí en repetidas ocasións utilizaron os deputados. O que pasa é que unhas veces interesa utilizalo nun xeito e outras veces interesa noutro. Dito iso, e sin apartarme do que dixen na miña primeira intervención, en primer lugar, e dado que aquí hai informes xurídicos no expediente que poderían poñer en dúbida a aprobación de algunha das mocións nos termos exactamente como están, plantexamos a emenda de que, en todo caso, se adapte o procedemento que estipule a lei, en primer lugar. En segundo lugar, atendendo a ese criterio de proporcionalidade que foi precisamente este grupo que no puxo en marcha, incluso adoptando acordos que foi en merma dos ingresos que ten como grupo, queremos saber se o deputado non adscrito ten neste momento está percibindo algún dereito económico. E que se non, sin ter esas dúas contestacións, non poido manifestar a miña posicionamento de voto. Xa o preguntei no primer turno, pero non se me contestou. Non é que queira consumir outro turno. Rematou. Eu teño voto, pero necesito esa contestación. Pódeme contestar os servicios económicos, xurídicos ou o propio deputado. Eu creo que cada quen no seu turno de palabra ten ocasión de contestar. E o deputado... Poido dirixirme a consulta na sesión plenaria. E a presidencia do pleno dirá se corresponde contestala ou non. Preguntei 3 veces. Pode concretar a pregunta? O deputado non adscrito está percibindo na súa condición algún dereito económico que non seña asistencia a pleno ou ás comisións, como decía o deputado, e a emenda xa me dixo que aceptaba. Só esa pregunta. Pode contestarle. En cuanto a la asignación del grupo político, no la está cobrando. Tiene un informe favorable de intervención y a mí se me dijo que no estaba hecha la resolución porque tenía un problema de número de identificación fiscal con Hacienda y que estaba haciendo esa tramitación el diputado. En tanto no lo tenga, que no tiene que abrir una cuenta para que se le haga el ingreso. Pero eso sí tiene derecho, 1.500 euros mensuales desde que es no adscrito. Eso en cuanto a esa parte. Y la otra pregunta... Acepta la enmienda y ya está. Quere continuar co segundo turno, que dalle un minuto. Pois, por parte do Grupo Municipal, do Grupo Provincial Socialista. Non pretenda levar o debate a donde non está, señor Martínez. Eu entendo que a vostede lle poida interesar personalizar o posicionamento do Grupo Provincial Socialista na figura de quen lle está falando. Porque é moito máis fácil dicir que é unha persoa que a vontade, o pensamento ou a decisión de un grupo. Vostede que formou parte deste grupo debería saber que se toman as decisións en conxunto, que se adoptan as posturas, etc. Mais alá do que eu pense ou do que eu non, e máis alá da descontextualización que vostede queira facer de leválo a non sei onde. Mire, se quere facer memoria, facémola todos. 3 días despois das eleccións municipais,
Estaba eu ao mediodía na miña casa en Friol e recibei unha chamada súa, supoño que se acordará, na que me dixo que tiña pensado dar o paso para ser presidente da Deputación de Lugo e se lle daba o seu apoio. E creo que lle dixen, Manolo, en este momento, non sei quen van a ser os candidatos nin quen non van a ser os candidatos, non vou a dar o apoio manifesto a ningún, en función das variables que se presentan e as que se están estudiando, eu apoiaría a unha persoa para ser candidata. Non falamos en ningún momento de se eu iba a ser diputado provincial ou non iba a ser diputado provincial. Non é o meu estilo, nin é a miña forma de entender a política. Creo que a política está fundamentada nas ideas e no exercicio das mesmas onde lle corresponda a cada quen por méritos propios ou porque a súa organización considera que debe facelo en un determinado espazo ou en un determinado ámbito político. Pasado unhos días, dende que se constitúen os gobernos municipais, o Partido Socialista, como os demais partidos, ten que elixir deputados provinciais, nos diferentes partidos xudiciais. E aquí, no Partido Xudicial de Lugo, prodúcese unha interpretación extraña do que é a elección de deputados provinciais, convertíndose por parte de dous dos interesados en presidir a Deputación Provincial de Lugo a elección dos deputados provinciais de Lugo como a elección do candidato de presidente, algo que sabe vostede que non está recollido así nos estatutos do Partido Socialista nin nas normas do Partido Socialista. E vostedes dous, os dous interesados en presidir a Deputación de Lugo, acordan unhas normas para a elección de diputados. Eu fun con vostede de número 3. É que sabe que opción tiñan os que querían ser deputados provinciais? Ou ir con un ou ir con outro, porque non querían que calquera se prohibese presentar individualmente. Eso acordaron vostedes. E o resto de concelleiros, o resto daqueles que podíamos ser deputados provinciais, tuvemos que acollernos a unhas normas que decidiron entre vostedes, os dous que querían presidir a Deputación de Lugo. E non as discutimos. Nin eu lle pedín, por favor, estar na súa lista de diputados. Eso, cando queira, demóstreo. Por que non? E apoieino porque considerei que sería vostede mellor presidente que o outro candidato. E díxeno públicamente e sigo dicindo públicamente. Desde que se elixe eso é o grupo provincial quen designa o candidato. E sabe vostede o que pasou. E sabe vostede polo que non puido ser presidente da Deputación. E o Partido Socialista tuvo que tomar decisións que non foron sencillas e que non foron sinxelas, pero que as tomou dentro da disciplina e das normas que a todos os que somos socialistas nos imperan e nos afectan e nos acollen dentro da organización. E de acordo que eso non foi sinxelo. Foi vostede quen non quixo acatar esas normas e tuvo as consecuencias que tuveron, pero non pretenda vostede decir que a posición de voto hoxe do Partido Socialista ten que ver con todo eso, señor Martínez. Non pretenda dicilo, porque sabe que non é certo, porque sabe que os informes din o que din, e porque o Partido Socialista non vai a votar a favor de levantar un reparo da intervención. Non o vai a facer. Non é a cuestión de se creemos que vostede pode ter dedicación exclusiva ou debe ter dedicación exclusiva ou non debe ter dedicación exclusiva. Cando un ostenta un cargo público, cando un aspira a un cargo público, recoñecerá e coñecerá a súa situación personal e a súa situación profesional. E será ele o que ten que dicir, oi, podo compatibilizala ou non podo compatibilizala. Non culpe o goberno da Deputación Provincial de que vostede poida dar clase mellor ou peor. En todo caso, vostede é o que decide presentarse a unhas eleccións e o que decide dar o paso. E será o que ten que decidir, pois, como quere exercer a política e como quere exercer a súa profesión. Pero non pretendan facer confusións, porque non teñen razón de ser. Hai unhos reparos e hai unhos informes. E nós non vamos a votar nin en contra dos informes, nin a votar en contra dos reparos. A partir de aí, e cumprindo estritamente a legalidade, e sin ningunas advertencias de ilegalidades, podemos falar de todo o que queira. De todo o que queira. E podemos facer un planteamiento que sea bon para a provincia. Perfecto. Atopará o Partido Socialista, que non está pensando na provincia.
pois dificilmente vai atopar o Partido Socialista, pero se sabe vostede porque o fixo durante moitos anos no seo do noso partido. E despois, sinceramente, ten que recoñecer, vostede foi expulsado do Partido Socialista, de acordo, do Grupo Provincial Socialista. Vale, pois, se quere, ora chámelle expulsado, ou chámelle separado, ou chámelle como lle apetezca. É dicir, vostede está nunha situación na que deputado provincial non adscrito, non é grupo político. Non é grupo político. E o grupo político está definido e a situación de non adscripción está definida. Eso é o que hai, e non lle hai moito máis. Por eso lle digo que vamos a votar que non, pero pola razón que lle expliquei antes, porque hai asuntos que non son de aprobar en esta sesión plenaria, que teñen que ir a outro momento procedimental, na aprobación dos orzamentos, porque hai outros asuntos que non é o pleno competente para tomar esa decisión, e porque hai outros asuntos que teñen un reparo suspensivo. Nada máis. Ora, a interpretación e a demagoxia e un tríngulis que vostede lle queira dar ao tema, deallo vostede, realidades só hai unha. Interpretacións, todas cantas se queiran, que cada quen pode facer a que mellor lle pareza. Polo tanto, insístolle, que non vamos a votar a favor desta proposta e quizás, visto agora os informes que compoñen o expediente, entenda vostede porque era bastante razonable que quedase sobre a mesa no pleno anterior. Un minuto para o diputado Nausito. Gracias, señor presidente. Vou pedir abusar un poquinho, pero de quedar sobre a mesa xa mo deixaron 3 meses. Decidan dunha vez e fagan o que queiran. Ahora, tampouco diga o que dicen os informes. Mire, xa me estou enterando de que aquí pasou, desde junio a hoxe, o que non pasou. Tamén é certo que usted recibiu e firmou un documento que resulta que era un recibí, non era un documento, nin había lido o documento. Pero, bueno, como iso xa é auga pasada, o que está claro é que hai o que hai e hai que facerse a eso. Pode contar usted as películas que queira, que, obviamente, a xente sabe a verdad, e o papel que firmou, leerono. E as propostas que facían, leíanas. Están aí, porque eu teño firmado por vostedes propostas de dedicación exclusiva, diputado de Vías e Obras, vicepresidente, menos ministro da Gobernación, que o quitaron, eu creo que ofreceronme casi todo. Ahora, se iso tampouco vale, pois que lle vou a dicir? É a súa palabra contra a miña. É como diga un grupo que de 10 diputados ten 9 dedicacións e media no grupo, pois, obviamente, costa, non do goberno, sino o do goberno e o que non é do goberno. Pero, bueno, como todo iso se pode arreglar, pois tampouco vai haber maior problema. Respecto ao bloque, dicir dúas cousas. Eu non sei que informes, pasa igual co señor Álvaro Santos, o informe de parte, porque ahora, como único problema, parece ser que é exclusiva, vou dicir tamén o que dice o informe, e o de intervención tamén. Pero é que o artigo 12 do regulamento que aquí santificamos nos plenos que levamos desde o mes de junio, o regulamento era Dios. No artigo 12, segundo parágrafo, pon, así mesmo, o diputado poderá, o pleno poderá reconocer dedicación exclusiva ao diputado non adscrito. Isto é o que hizo o regulamento, que era, fai 2 meses era Dios. É que foi aprobado por usted e por min, entre outros. Que pasa? Ahora isto non vai a misa. Ahora é a lei non sei que de Galicia. Bueno, pois poden seguir interpretando. A propia interventora dice que, bueno, que eu non estou de acordo, que me dice que non tamén pasalle como a Ferreiro. Dice non descoñecer os importes da consignación, o sea, da Diputación, entendín eu, de a dedicación exclusiva. Eu creo que están claros no acordo, pero, bueno, se non é así, bendita ignorancia. E tamén termina dicindo, non obstante, non deberá ser problema se fose similar ás asistentes. O mismo que dice o informe do secretario. Que o Pleno, con fundamento en canto establece o artículo 12 do Regulamento Orgánico que lles acabo de ler, podería recoñecerlle a dedicación se así o acorda. E eu dirixo-me ao Pleno, como ben reconoceu Ferreiro, e agradezco-llo, a pedir que o Pleno reconozca estas cousas que son plenamente reconocibles e que non teñen problema ningún, porque incluso lle poñen problema ao personal eventual. Pois mire, hai un procedimento que se pode facer que é a modificación de RPT, que eu espero que se faga por sentido, por consenso e acordo no futuro, que requere os mesmos trámites que a modificación de presupostos. Artículo 126 do Real Decreto Legislativo 781-1986. Mire que ben, xe é fácil. O que hai que ter é voluntad política, que ustedes, obviamente, non a teñen. Nada máis e moitas gracias. Perdón.
O PP acepto a emenda e, obviamente, o de cobrar, a día de hoxe non cobrei nada, o acordo de pleno dice que é automático todos os meses, eu vou dicir o que penso. Eu creo que se estuvo mareando a perdiz con esa asignación de 1.500 euros que parece que me corresponden e hasta o mes de abril, non sei, o secretario podía, tal, non houve moita voluntade de pagar. Obviamente, este diputado non quere mezclar os cartos públicos cos privados e poñer o DNI del, o sea, que se ingrese nunha conta particular, e creo que teño dereito a que por a Hacienda se me dé un NIF para que eses cartos estén claramente separados do tema personal. Se é así, cobrarei, e se non é así, obviamente, tamén renuncio a eles neste momento e non os vou a cobrar. Pero, bueno, creo que se hai voluntad en todo se pode arreglar. A día de hoxe non recibí nada, pero tamén ten que entender que esos cartos, esa asignación de 1.500 euros, ten unhas propostas e unhas condicións moi regladas. O sea, non é un sobresueldo para este diputado. Entonces, sería incluso mezclar churras con merines que creo que non está na súa voluntad. Nada máis e moitas gracias. Eu creo que neste último tema está tergiversando as cousas porque creo que está ás pensas de que traiga o NIF para que se lle pague, Entón, non tergiverse as cousas. Naide trata de quitarlle dereitos a naide. Perdona que lle diga. Bueno, pero usted non trouxe o NIF. Caso omiso dos meus escritos. Pero seguro que desde que se... Igual que ten outro escrito aí nunha pregunta e contesta. Ten razón. Bueno, é igual, xa está. Unha suficientemente debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Hai unha proposta do Goberno para crear un servicio de inspección polo tema do imposto de actividades económicas. Non sei se queren debate, se pasamos a aprobarla. Non hai debate, votamos a favor, sí. Hai que votar a urgencia, pero, bueno, votamos a urgencia a favor e... Hai que remitila antes do 1 de outubro, non? Hai que remitila antes do 1 de outubro, sí. Pois a favor da urxencia e a favor da proposta. Ben. 15º punto. Comezamos a parte de control e fiscalización. Eu non sei se os señores deputados autorizan a lectura sin solución de continuidade, é dicir, sin deliberación e debate destes actos de comunicación. Non vamos a usar debate, así que a forma que vostede considere. O asunto número 15 sería conta da información económica da Diputación de Lugo a 30 de xuño de 2016, que teñen todos os grupos políticos. O asunto 16 sería conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera a 30 de xuño de 2016 e previsións a 31 de decembro de 2016. Asunto 17, conta dos informes do segundo trimestre de 2016 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A., do Consorcio Provincial para a Prestación dos Servicios contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento de Novas Tecnoloxías da Información e da Comunicación TIC e informes dos meses de abril, maio e xuño de 2016 do Real Decreto 635/2014. Asunto 18, conta do informe de intervención relativo ao artigo 218 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E asunto 19, finalmente, conta das resolucións da Presidencia adotadas durante os meses de xullo e agosto de 2016, que coido que se remiten aos respectivos grupos por vía telemática. Asunto número 20, comunicacións da Presidencia. Non hai constancia de que haxa comunicacións. E pasamos ao punto 21, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai dous rogos do Partido Popular, non referido a... Mira, supoño que si é un erro, pero é que, igual que o tema das enmendas, nós non temos ninguna pregunta, ningún rogo. Cando non sodes goberno non se vos dan as preguntas. Bueno, perdón, pero... Pero a documentación darás. Perdón, non.
As emendas da súa proposta, sí, pero a oposición a min tampouco me dá outro BNG. Os regosos que presenta teñen, non? Noutros casos penso que se daba, Bueno, de todos modos, hai un rago sobre o cumprimento da Comisión de seguimento do presente acordo dos presupostos. Tomamos nota. E outro do tema das marquesiñas, que tamén tomamos nota. E as preguntas en relación ao orzamento da votación provincial, xa creo que se les contestou por escrito como estaba. Outra pregunta sobre o subpluso, sobre un tema de trabada. Tamén creemos que a zona o sitio de contestar esa pregunta non é aquí, que é no Consello de Administración do subpluso, e tamén se dará cumplido. Contestarán esta tarde no Consello que temos? Esta tarde é un tema na máis. Que hai só un orden do día, do punto. E, bueno, para a orden do día fixo aí vostede. Ten previsto contestar aí? Non, só puxen ese punto. Eu só o señor secretario me dixo que era un solo punto no orden do día. E outras preguntas do diputado non escrito, que marchou. Non sei se ten sentido contestarlas, sino. Entendo que non, pero bueno. Así que, se non hai máis, se non hai ninguna novedade, levantamos a sesión. Gracias.